Bos días a todos e moitas grazas. Comezamos o pleno ordinario deste mes retrasado unhas horas, tal e como habíamos comentado. O punto primeiro é a aprobación se procede das actas número 2 do 2023 da sesión ordinaria celebrada o 24 de febreiro e o número 3 do 2023 da sesión extraordinaria celebrada o día 9 de marzo de 2023. Algúnha alegación ás mesmas referidas? Non hai ninguna alegación. Entón, pasamos a votalo. Votamos. Paz. A ver, Paz. Votache, non? Ahora sí. Votos emitidos 20, sí 20. Votos emitidos 20, afirmativos 20, queda aprobado por unanimidade. As dúas actas, a do 20 queda aprobada a acta número 2 e a acta número 3 do ano 23. Imos co punto 2, decretos da alcaldía dar conta ao pleno do 31 de marzo de 2023. Ten a palabra o señor secretario general. Boas tardes a todos. O señor alcalde dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria ordinaria, que foi no mes de febrero, hasta a data da convocatoria desta sesión do mes de marzo, que van desde o decreto número 152 hasta o decreto número 258, inclusive ambos os dous. Quedan enterados, teñen copias e non poden obter. Gracias, señor secretario. Punto 3 é dar conta dunha liquidación de peche de exercicio orzamentario 2022. Ten a palabra o señor secretario. O señor presidente dá conta do expediente da resolución aprobando a liquidación do orzamento do ano 2022. Unha dación de contas, pero que así o exixe a normativa vicente, quedan enterados e poden obter copia, e se non a teñen, queda reflejado na acta. O punto 4 é a aprobación do procedimento para o tratamento de posibles conflitos de interés do Plan Antifraude para a execución do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Ten a palabra o teniente alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Ben, este expediente ten un antecedente que é que no pleno da Corporación Municipal que se celebrou o 27 de maio do ano 2022 aprobouse o Plan de Medidas de Antifraude para a execución do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Este documento ten como obxectivo establecer as normas de actuación e as medidas oportunas para previr, identificar e xestionar os potenciais conflitos de interese derivados do desenvolvemento de todas as actuacións e procedementos relativos a proxectos con financiamento público, incluindo os que proveñen dos fondos de mecanismos para a recuperación e resiliencia. Con posterioridade, o 25 de xaneiro do ano 23, publicouse no BOE unha orden na cal indica que esas medidas que se teñen que implantar conlevan novos procedimentos en relación coa análise sistemática e automatizada do risco de conflito de interese nos procedimentos derivados destes plans de recuperación, transformación e resiliencia. O que ven a decir é que incorpora a obligación de realizar un cruce de datos ca Axencia Española de Facenda a través da plataforma Minerva, e que consiste na detección de posibles conflitos de interés entre os licitadores cos membros das mesas de contratación e que isto hai que leválo a cabo antes de abrir as ofertas. En resumen, a Axencia Tributaria cruza os datos e indica se podemos continuar ou hai que adoptar algunha medida respecto de algún dos participantes. En definitiva, trátase de aprobar o procedimento para o tratamento de conflito de interese e incorporalo ao plan de antifraude para a execución destes plans de recuperación, transformación e resiliencia e garantir así o cumprimento da normativa vixente. Moitas gracias. Turnos para Paco Vilariño, non? Non? Vos tampouco? Moi ben. Procedemos. Perdón? Vale. Dicen que, como é unha normativa da Unión Europea, que lógico é unha normativa para todos os Estados membros, pues non nos vamos aquí a inventar nada, non? Efectivamente. Sempre hai algo que
Vamos a votar. Votamos, por favor. Votos emitidos 20. Sí, votos emitidos 20, sí 20. Queda aprobado por unanimidade. Imos co punto 5. Modificación de crédito extraordinario, suplemento de crédito número 3, 2023. Ten a palabra, Tenente Alcalde. Esta modificación é para dotar de crédito ou para suplementar partidas con cargos remanentes de tesorería para gastos xerais procedentes da liquidación do 2022, a fin de poder proceder e facer fronte ás liquidacións de varias obras que no marco xeral do encarecemento dos materiais pola guerra de Ucrania viron incrementados os seus precios en arredor do 10% do orzamento. Indicar que estas actuacións que serán obxecto de pagamento en concepto de certificacións ou liquidacións emitidas polas medicións finais de obras son a reurbanización de Montefaro, modificación de crédito por importe de 33.475,36 euros. A pavimentación de vías en Alperiz, Goiás, Madriñán, suplementas esta partida que estaba inicialmente disponible en 9.249,01 a 30.291,22. E a última actuación é a humanización das rúas principal de Loriga, que se suplementa a partida disponible de 28.222,78 euros en 40.370,29. Polo tanto, esta operación de modificación suplemento de crédito faise por un total de 104.136,87 euros, sobre o total de 141.608,66 euros que supoñen as certificacións liquidacións desta obra, que é o punto que a continuación trataremos no recoñecemento extrajudicial de créditos. Como non podía ser de outro xeito, estas liquidacións cumpren ca Lei de Contratos que establece para os excesos de medición un máximo de 10% do orzamento da adxudicación do contrato e que contan cos preceptivos informes ao respecto. A carestía de materiais e a dificultade de suministros é un problema global, ao que non somos alleos e, polo tanto, temos que facer fronte a estes custos engadidos na realización das obras como calquera outra administración. Moitas gracias. Intervencións. Bloque Nacionalista Galego. Non. Non. Votamos entón. Perdón. Votamos. Votos emitidos 20, sí 20. Apróbase por unanimidade. O punto 6 é recoñecemento extrajudicial de créditos número 17. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Hai que aprobar tamén as actas de recepción. Enmienda para aprobar las actas de recepción. Sí, espera. Ten a palabra o señor secretario para comentar unha... Vamos a ver, outro día, o lunes, cando foi a Comisión Informativa deste expediente, hubo que introducir unha enmenda para aprobar tamén as certificaciones de obra. Tamén hubo tamén unha omisión, agora tamén hai que aprobar unha enmenda aprobando as actas de recepción das obras. Además das certificaciones, as actas de recepción. Vale? Vale. Hacemos un único voto. Sí, un único voto. Exposición e logo ya votamos. Ten a palabra. Venga. Este expediente é o correspondente ao pago das certificacións liquidacións das obras mencionadas anteriormente, actuacións derivadas do ano 22 e actuacións que naquel momento estaban perfectamente dotadas e que as que agora hai que facer fronte ao pago final das certificacións para as que se dota de crédito. Son cos importes que xa indiquei anteriormente. Entonces, o total do pago das certificacións é por un importe de 141.608,66 euros. Intervencións. Votamos.
Votos emitidos 20, sí 20, apróbase por unanimidade. O punto seguinte é modificación, expediente, modificación de crédito extraordinario e suplemento de crédito número 4. Ten a palabra, Tenente Alcalde. Esta modificación de crédito por importe de 1.345.408,11 euros correspóndese coa primeira das 4 anualidades da adquisición dos terreos para a construción da Gran Plaza, 174.000 euros, así como co desenvolvemento de proxectos cuxa tramitación empezou no exercicio anterior, que son gastos comprometidos do ano 2022 e que hai que continuar acometendo neste ano. Concretamente son a urbanización exterior da parcela do CIS por importe de 379.989,61 euros, que era a anualidade do ano 2022. O total do contrato de obra é de 504.502,24 euros, existindo crédito para a contía restante do 2023, que son 124.512,63 euros. Rehabilitación superficial de rúas, Rúa X, prolongación da avenida Xosé Cuíña, Rúa Castelao, Memorias dun neno labrego, Rúa da Banda e Rúa Nuno e Anes de Cercio, por importe de 276.568,79 euros. Mellora da seguridade peonil de Xaxán e Ronda Leste, 188.554,91 euros. E mellora de firmes en Zobra, 326.636,78 euros. Deste xeito, dótase de crédito por importe de 1.171.750,9 euros e neste importe non se computan os 174.000 euros da Gran Plaza, porque é unha actuación deste exercicio do ano 2023. Son para facer fronte ao compromiso de gastos adquiridos no exercicio anterior aos que hai que dotar de crédito neste exercicio. Esta modificación de crédito finánciase coa baixa de saneamentos dos núcleos rurais da operación de crédito levada a cabo no ano 2022, xa que estes expedientes vanse licitar con contratos plurianuales 2023 e 2024 de acordo ao informe de contratación que figura no expediente. Nesta primeira intervención, nada máis. Turno para Paco Vilariño. Sí, ben, bueno, boa tarde. Podían polo menos dar as grazas por ter accedido a cambiar o pleno despois de... Perdón, que tiña como mellor habelo empezado eu dicindo, inda que se xa fora de plazo, dou as gracias. Ben, neste punto é obviamente evidente que a intervención vai ir dirixida ao que é a locura política na que vostedes queren meter a veciñanza de Lalín, que o que lle chaman a Gran Praza, non? E tamén nestes minutos que teño creo que vai quedar claro que, ademais dunha locura, é algo completamente inviable en plazo, en tempo e en forma. E algo para o que vostedes tiveron 4 anos e non fixeron absolutamente nada. E hoxe, unha vez máis, reitérolle a pregunta que lle fixen en anteriores plenos, que digan realmente cales son os intereses que hai detrás desta gran praza, dese gasto que estamos falando, só en mercar, como ciframos desde o BNG, a día de hoxe vendo expediente 2,5 millóns en derrubar unhas casas, insisto, cunhas cuantías millonarias. E, precisamente, algo que, aparte da infografía que vostedes amosaron, pois vemos que non existe absolutamente nada, facendo as cousas ao revés. Queren embarcar as arcas municipais nun gasto, desde logo, inasumible. Así estamos falando que imos acabar este mandato por culpa de vostedes con 10,5 millóns de débeda. Cando chegaron vostedes aquí non só non había débeda, sino que lle deixamos 6 millóns nas arcas municipais. E non lles chega, senón que desde logo queren, na práctica, facer as arcas municipais que estén en bancarrota. E mire, hoxe o que traen aquí é unha auténtica ridiculez e amosa a falta de xestión e incapacidade por parte de vostedes. Estamos falando dun expediente que só mercar os terreos vostedes cifran en 2,5 millóns e traen a ridícula cifra aquí rematando un mandato de 174.000 euros. Nin tan siquiera a anualidade que correspondería a este ano da que vostedes anunciaron, e precisamente porque non teñen máis remanentes para
para obviamente adicar a esta partida e tamén insisto no relatorio que estou facendo de que non ao longo de todo o ano non vai haber ni un só euro para aumentala. E máis, o que estamos hoxe facendo aquí é unha declaración de intencións na práctica, porque esta compra ten que vir ao pleno. O que hoxe aprobemos vai levar 20 días de exposición pública, como moito se vai publicar o martes ou mércores, e, polo tanto, nos situamos no pleno ordinario de abril, onde, bueno, se vostedes van facer unha compra ou un compromiso de 174.000 euros, eu dígolle claramente unha cousa. Xa lle dixen no anterior pleno e agora, desde logo, dígollo con máis rotundidade. Se o Benegat, se os veciños de Lalín nos permiten gobernar este concello, desde logo, este acordo é papel mollado. Nós, obviamente, non vamos embarcar as arcas municipais nunha auténtica locura de derroche e un auténtico sinsentido. Queda máis que demostrado que vostedes van rematar o mandato gastando, porque non lles dá tempo, a máis 174.000 euros para mercar absolutamente nada. Agás, obviamente, que se vayan a notaría e sin partida orzamentaria, insisto, e sin partida orzamentaria, teñan a locura, que obviamente esperemos que non, de comprometer un gasto cando hai unhas eleccións a un mes vista. Todo o mundo que nos escoite pode entender que isto non ten ningunha presa, co sentido común di que o novo goberno non pode estar atado e, sobre todo, cando se lle di que hai grupos, en todo caso o BNG, se chega ao goberno, isto non o vai executar nunca. Por lo tanto, insisto, expliquen cales son as razóns desta ausencia, porque tempo tiveron ao longo dos 4 anos para facer as cousas ben. Por lo tanto, vender un fume, amosan con esta ridiculez hoxe de modificación que non son capaces nin tan siquiera de elevar todo eso que anunciaron e que, por tanto, é papel mollado e a gran praza neste mandato non se vai facer nin, desde logo, se vai comprometer. Moitas gracias, Paco. Turno para o PSOE, ten a turno Alba. Alba, ten a palabra. Ben, bueno, boa tarde a todos e a todas. Neste punto, nós non vamos a votar en contra e non vamos a facelo porque, ao final, o tema da Gran Plaza ou da AR26, a reparto 26, ven no medio de outros temas que, bueno, non queremos votar en contra deles, non? En todo caso, en primeiro lugar, quería dicir que a deriva económica do Concello co seu goberno é indiscutible e isto ten que sabelo a veciñanza, os veciños e veciñas de Lalín. E por que digo isto? Porque pasamos de non ter débeda cando vostedes entraron no goberno a ter unha débeda, como hoxe recollía a prensa, de 10.379.759 euros. Nada máis nin nada menos. E isto estamos falando en 4 anos, non? Se seguimos outros 4 anos, pois non sabemos ata que límites nos poden levar. Co cal, agardamos que nos próximos comicios non sigan á fronte. En canto ao tema da Gran Plaza, nós mantémonos no que xa dixemos ata o día de agora. Non estamos de acordo con este proxecto e non estamos de acordo porque no eido económico supón un gasto e unha cantidade inxente de diñeiro público para algo que creemos que non é o momento de facelo e non é o momento de levála a cabo. Non creo que a 2 meses das eleccións e cando se firme, pois faltará menos, se é que se firma, esperemos que non, porque dende logo nós tomaremos as medidas oportunas. Non creemos que a un mes das eleccións se poida deixar atado un proxecto de semellante envergadura. En todo caso, se se fai, deixaríase comprometido o goberno que entre nas próximas eleccións. E, ademais, eu creo que non debemos seguir con este xogo de facer de inmobiliaria, porque o Concello non debería ser unha inmobiliaria. Nos últimos tempos vemos que o único que facemos é comprar fincas, comprar casas, comprar terreos, etc. E por que non estamos de acordo a parte de no eido económico? Pois non estamos de acordo porque preténdese tirar a parte con parte da historia da nosa vila, derrubando certas edificacións emblemáticas, como pode ser o casino, e non entendemos ese afán que teñen por tiralo todo e cambiálo por formigón. Dixo o alcalde aí atrás, non sei se foi na radio, eu penso que sí, que eu non tiña nin idea cando critiquei a envergadura da Gran Plaza
e a comparei coa Praza Maior de Madrid ou coa Praza Maior de Salamanca. Ben, pois falando de dimensións, que é ao que eu me refería, evidentemente estou no certo e calquera o pode comprobar se entra en Google e mide as dimensións. Pero, evidentemente, do que vostede quere facer na Gran Plaza, eu non teño nin idea, pero nin eu, nin ninguén nesta casa, porque, ao final, cando fomos ver a documentación, aí o único que había, non había proxecto ningún, o único que había era un documento que era a valoración dos terreos, co cal o proxecto, pois, bueno, ten usted na súa cabeza, e aí, pois, ainda non teño a potestade de entrar. O certo é que tampouco creemos que isto sexa unha necesidade a día de hoxe. Eu estou convencida, nós estamos convencidos de que os nosos veciños e veciñas teñen outro tipo de necesidades de primeira orde e necesidades que non están cobertas, e podo falar de conciliación, falamos de sanidade, falamos de servizos, falamos de axuda no fogar, dos dependentes que están á espera do SAF, etcétera, etcétera, etcétera. Dirán, que vostedes non queren a humanización que tanto piden. Non, sí, nós queremos a humanización. Nós sí que estamos de acordo con gañar espazos para as persoas, pero non así, non de calquer maneira. E fronte a isto, pois nós optaremos, como sempre, por reformar, por humanizar a contorna, pero sempre sendo sostibles económicamente e adecuando as obras que se vayan facer ás necesidades da nosa veciñanza. E o dito, nós estaremos neste punto porque van varias cuestións, entre elas, bueno, pois a urbanización do CIR, rehabilitación de rúas, etcétera, etcétera, das que non queremos votar en contra. E remato esta primeira intervención. Gracias, Alba. Turno para Rafael Cuña. Sí, bo día, boa tarde. En primeiro lugar, o meu grupo solicita formalmente, se é posible, cando interveña a presidencia do Pleno, votar por separado o que é a cuestión da área 26 con respecto ao resto de modificacións, porque no resto estamos de acordo, no da área non estamos de acordo e, polo tanto, se non absteríamonos e as outras queremos votar a favor, que quede ben claro. Iso que decida o señor Crespo despois cando interveña. Punto 2. En esta cuestión, saben que levo falando deste tema uns cuantos días. Creo que o actual alcalde acusoume en rolda de prensa de reventar esta situación. Eu digolle que sí, que efectivamente nin me escondo, nin me teño pensado esconder en un tema que eu considero importante, e lo sabe. Fun eu, efectivamente. Movíme todo o que me tiña que mover, pero en nome da racionalidade e do respecto aos cartos das veciñas e dos veciños. Fun eu, efectivamente. Despois, eu o que digo é que imos a unhas eleccións en 2 meses e que decida o povo, se vostede segue gobernando. Incluso podo dicir que non terei ningún problema en volver a moverme para que isto sexa factible desde un punto de vista inmediato, porque así o vai decidir o povo, pero tamén lle digo que se teño a honra de volver a ser alcalde deste povo, as cousas vanse facer de outro xeito, dende a máis estricta racionalidade do gasto público en estes momentos. E con nivel de débeda que ten o Concello de Lalín a día de hoxe. Algún indixente intelectual chegou a decir que eu tiña intereses económicos en esta cuestión. Non vai por vostede, tranquilo, que non vai por ninguén do Partido Popular. Eu creo que estou demostrando en nome de compromiso que primeiro van os intereses das veciñas e os veciños, polo menos no que é a nosa idea, por riba dos intereses particulares que poden ter persoas. Persoas que poden pasar polo despacho da alcaldía e as que se lle pide que firme, e persoas que non pasan polo despacho da alcaldía e que tampouco teñen pensado firmar, polo menos de momento. Eu estou convencido que vostedes o que querían, e deixen en prensa, era unha foto na que se poidesen sacar ali diante como tomando posesión dun inmueble, como se isto fose digamos, Venezuela ou Cuba, tomando posesión dun inmueble porque vostedes o prometeron hai 4 anos. En 4 anos non tomaron as medidas necesarias de negociación dende o principio para esta cuestión. Eu quero lembrar ao señor Crespo que ele máis eu... Perdón, non é unha cuestión. Sí, tranquilos. Que ele máis eu sentámonos e pactamos a axenda urbana dentro da cal... Sí, non, xa, pero xa. Perdón, era unha cuestión... Non, digo, porque se me estou dirixindo, eu respeto eso, vale? Pactamos a axenda urbana dentro da cal hai a posibilidade de facer plazas maiores ou espazos humanizados, ampliándoos, que é un dos kits da cuestión precisamente do tipo de política que quere facer compromiso nos próximos anos, precisamente favorecer os espacios peonís, pero non estamos a favor de proxectos potencialmente
que non se sabe como van a ser. O propio alcalde dixo aquí que non se sabía, que non tiña proxecto, que non sabía como se iba a pagar e que era un gran negociador e que sempre acababa facendo como no Pazo de Liñeres. Se de min depende, xa lle digo que este mandato non vai a ser posible dar ese paso adiante, o que están simplemente intentando é que se firme por parte de dúas familias, que poden ser máis dentro das propias familias, como se está demostrando, unha declaración de intencións, e o que lles animo é que os que estén a favor desta cuestión que vayan a firmar ao notario. E se vostede, despois, como dixo en rolda de prensa, toma iniciativas como intentar abrir un proceso de expropiación, vostede verá se é vostede alcalde para poder facelo. Se eu son alcalde, eu digo que non estou en contra de ampliar espazos urbanos e facer unha plaza, non estou en contra, pero as cousas non se fan así en política, señor Crespo, e menos a 2 meses dunha cita electoral importante na que os dous sabemos que as cuestións, que as votacións van a estar moi axustadas unha vez máis. Despois sentámonos, se vostede é o alcalde, eu séntome con vostede a negociar esta cuestión e a mí gustaríame que se eu son o alcalde fose tamén así. Pero creo que as cousas polas bravas e deste xeito non se deben facer en democracia, que é o que están facendo vostedes. E insisto, si, fun eu o que reventou este pacto en nome da racionalidade e do respeto aos cartos dos veciños e das veciñas de Lalín. Nada máis. Moitas grazas. Ben, estaba falando ca teniente alcalde da posibilidade, en vez de intervir ela, como ten moitos puntos para intervir neste pleno, que o faga eu xa directamente, porque senón despois... Ahora che digo. Entón, pois, falaba ca teniente alcalde da posibilidade xa de contestar eu para que vostedes teñan o turno de réplica. Senón despois, se fala ahora ela, é por falades vos outra vez, por falo eu, non hai turno de réplica, entón, para que non haxa dúbidas. Ben, eu sobre este punto quero ser moi concreto. En primeiro lugar, con respecto ao que dice o señor Cuíña de a posibilidade de votar por separado, eu, se é legal, non teño ningún convite, por a miña parte. Digo, se se pode, por mí non hai ningún problema. Si estamos todos de acordo, sí. Susana di que non podemos votar por separado. Eu digo que non teño inconveniente, se pode, pero claro, eu non quero ningún problema. Por nós non hai problema ningún de votar por separado, pero... Sí, a ver, se non digo, estamos dicindo que se técnicamente é posible, que non hai problema ningún pola nosa parte. Solo acuerdo, yo dije que entendía que no, pero sí se hizo. Al final se hizo. Yo entiendo que no, porque solo hay una propuesta, ¿vale? Eu que non quero é que teñades por ningún problema a proposta. Es que despois a nosotros, a la hora de tal, está dos... A ver, eu que quero para que quede claro. Yo entiendo que no, que fale a interventora e máis que fale o secretario. Eu por nós non hai problema ningún, sempre cando non haxa ningún problema legal. Se depois hai algún problema legal para executar a historia, eu prefiro votar un solo. Habría que preparar outra propuesta. Unha propuesta separada de cada uno. Señor secretario, vostede que di? Vamos a ver, habría que entender, claro, lógicamente, si se van a hacer dous grupos entre o tema da plaza e o resto, habría que facer sumas e restas para entender que hai dúas propostas, claro, obviamente. Se estamos todos de acordo, e unha vez... Unha protesta formal xa, porque vostedes saben que eu estando no sillón ese fíxose 1000 veces a proposta, a veces do Partido Popular, para votar a favor, cando facíamos negociacións de remanentes e tal, para votar a favor de cousas e outras non, que tiñamos pactadas, fíxose 1000 veces. Por lo tanto, a miña protesta formal a este respecto do seu potencial cambio de criterio. Non, eu non cambio de criterio, eu sosteño que sí que se pode facer. As anteriores interventores non tiñan problema, pero se vostede fai o cambio de criterio, vai a protesta formal do meu grupo. Porque hai hemeroteca de sobra e actas de sobra en esta casa que demostran o contrario.
O único que digo é que por nosa parte non hai ningún problema, pero eu non quero que estes expedientes teñan ningún problema, valga a redundancia. É dicir, por nosa parte votar por separado para que votedes distintas modeiras non hai problema ningún. Ahora, se isto vai ter cola no sentido de que despois calquera destes expedientes que están metidos nesa modificación nese expediente despois teña algún problema, eu así prefiero non separalo. Eu por mí non hai ningún problema. Ahora ben, eu creo que, ainda que votemos en conxunto, explicado o sentido do voto, xa tamén está claro. É dicir, eu votaría a favor, imagínate, eu absteño o meu voto en contra, eu votaría a favor neste punto, neste e neste, pero non podo por culpa desto. Esa está, queda clara a intención, queda en acta. Eu si teño garantías. Pero que non consinto, ou polo menos quero que quede constancia da queixa formal, é un cambio de criterio cada vez que lle dá gana, o máximo respeto a figura do secretario. É evidente, vostedes saben o que se non veces. E entón, isto é o que non pode ser. É o que non pode ser. E a miña queixa non é a presidencia ni o grupo de goberno, é a secretaría, neste caso, polo cambio de criterio. Eu non cambio de criterio. Eu sosteño que se pode facer. Podemos entender que hai dúas propostas restando esa proposta da Gran Plaza do resto. Punto, nada máis. Non cambio de criterio. Levamos toda a vida sosteniendo isto. Señora interventora, que podemos facer? Por A mi ver, parte, a miña non va a haber pregunta problema para a tramitación. é clara e meridiana. Si votamos por separado, calquera das dúas partes, tanto a Gran Non va a Plaza, impedir que continúe con la tramitación. non va a impedir. Pero a mí me Vamos ter parece- algún problema na execución do No, resto? a mí me parece moi pouco ortodoxo e moi pouco tal, si no habría que haber presentado dos propuestas distintas, porque lo lógico es venir con un... Por eso se presentan distintos expedientes de modificación. Esa línea impugnase este punto posteriormente. Creo que estamos todos de acordo en facelo, entón. A ver, eu creo que se hai acordo unánime nos 20 membros da corporación que estamos hoxe aquí reunidos. O secretario di que non hai ningún problema e a interventora, inda que sí, di que debía ir todo xunto, entende que non debía prexudicar a ninguna das dúas partes que quedan segregadas, pois entón, dámoslle para diante e votamos por separado. Es una decisión del Pleno, sí. Ben, aclarado eso. Ben, para non alongar moito o debate, dunha maneira telegráfica, con respecto a este punto que leva bastantes cousas, 1.171.750 euros. En primeiro lugar, decirlle ao señor do Bloque Nacionalista Galego, a Paco Vilariño, dice que unha das cousas que non é que me moleste, porque eu entendo que é parte do xogo político, pero que non a vexo moi razonable, ainda que sea xogo político, é que leva dicindo con respecto á Gran Plaza que explique cales son as razóns reales. Asegurolle que é a razón, hai unha sola, que nós queremos fazer esa plaza, non hai outra. Eu asegurolle, se vostede o que quere dar a entender con eso, ás veces cando se pide esas explicacións, é como se eu tuvera algo que ver con algún membro de alguna familia. Asegurolle que non. E se non me cree, non me crea, pero asegurolle que non. Eu non teño nada que ver. Eu creo que, ademais, vostede debería sabelo, pero eu asegurolle que non ten nada que ver. E dice que tivemos 4 anos absolutamente non fixemos nada. Iso é mentira. Nos 4 anos, cando empezamos en xullo, eu antes de decembre tuve unha reunión con eles, a primeira reunión. E logo quedamos de vernos despois da Feira do Cocido. Entón, habíamos quedado po ano 20 despois da Feira do Cocido. Veo a Feira do Cocido e a semana seguinte encerrámonos. Obviamente, xa pasou o mellor vida da Gran Plaza. Por qué? Porque veo a pandemia, non sabíamos nin para onde íbamos. Durante ese ano de pandemia non se fixo nada. Logo, no seguinte ano, que foi de pandemia relativa, tampouco se fixo, e cando pasou o segundo ano da pandemia, retomámoslo. E aquí isto vai para todos. E cando retomamos, eu dixenlle aos señores que viñeran falar comigo, mira, eu que quero é que me digan, non podemos, cando vin que eran tantos propietarios ou copropietarios, porque en algún caso no de Losada son 20 ou polo menos 20 copropietarios, porque está a herencia tamén de Ricardo, que ten a súa vez 5, entón está ramificada en 20 trociños, entón, pois, e na outra tamén eran bastantes, pois o que dixen é, bueno, a única forma de poder negociar isto é que vos reunades cada un ca súa familia e que me digades se realmente estades autorizados, entre comillas, inda que despois cada un ten que vender o seu e ao notario teñen que ir todos, se estades autorizados a poder negociar en serio, porque o tempo ni me gusta perdelo, ni me gusta que me fagan perder. Entón, hai realmente posibilidades de comprar eso e chegar a un acordo? Sí que as hai. Bueno, pois entón demostrémolo. Reunidemos cas familias e temos unha reunión e decidirme que son dos representantes das familias e que non hai ningún problema. Vale?
Eu, das persoas, fíxome, o fíome, mentre non me demostrei o contrario. Entón, o que ocorreu foi que ao cabo de 15 días ou un mes ou así, tuvemos outra reunión e dixo, mira, eu teño Gerardo Abeledo, dixo, eu teño, digamos, a autorización da miña familia a negociar en nome deles, eu vou ir comentando como van as cousas, eu eríxome en representante da familia Abeledo, para todos sin excepción, porque nas familias, por sempre, uns teñen máis trato con uns que con outros, entonces, perfecto, ningún problema. José Ramón Trabazo díceme, eu tamén me erijo en representante da familia Losada para negociar isto, teño autorización de todos, punto. E, bueno, pues sentámonos entonces e empezamos a negociar. Eso foi o que pasou. Podedes pensar que hai outra explicación, non as hai. É tan sencilla como eso, aínda que poida parecer que non é así, é así. Entón sentámonos e non pensedes que foi fácil. Porque, oye, dicir que non fixemos nada por eso, xa vos digo, a primeira reunión foi antes da pandemia, despois da pandemia non fixemos nada, porque, obviamente, co que estaba vindo por diante, a Gran Plaza pasaba un segundo término. E logo, despois, cando, entre comillas, pasou o temporal, volvemos a negociar, e non acabamos antes, sencillamente eso. Entón, claro que podía vir antes, pero eu creo que estou legitimado como político que son, como son vostedes, para que un tema, inda que veña a última hora, eu creo que tamén teño dereito a poder vendelo, se os achei, porque eu os achei, non? Entón, bueno, pero eu aí tampouco poño ninguna pega, quero dicir que vostedes veno como se fora algo escandaloso que a última hora eu trouxer isto. Isto non é de última hora, que isto son horas e horas de negociación, para arriba, para baixo, para un lado, para outro. É que, a mellor o señor Vilariño non, e a Alba a mellor tampouco, pero o señor Cuña que estuvo aquí sabe como son as negociacións e que van para diante para atrás e de repente reventan e queda a Vilarvir sin contar, e iso pasa moitas veces. Por lo tanto, sí que claro que podía esperar, pero eu tamén quero, en honor á verdad, que hasta o 28 de maio o que caiga na rede é peixe, no sentido de que se podo cumplir co que dixen, por que non vou cumplir? O Gallada era cumplido con todo, ainda que fora o último día a última hora. Se hai un partido de fútbol e no último segundo, outro día estaba vostede ali no Lalín, eu non vou moito, pero de vez en cando vou ver o balonmán. E o equipo que era a Cañiza agarrou e no último segundo cargounos un gol e perdemos de un. No último segundo, non no último minuto, no último segundo. E ganaron o partido. Quero dicir que hasta o día 28 poderemos facer cousas hasta que despois quedemos en funcións. E eu estou de acordo en que unha plaza destas que ten que ter un consenso amplio e, lóxicamente, vostede dice que se non é alcalde que se sentará para negocialo, e eu digo exactamente igual que a di vostede, que se non son alcalde que me sentarei para negociar a parte que me toca. Oye, pois, eso será o que diga o povo de Lalín. E se quere que eu sea alcalde, a xente sabe que é o que quero facer, e se quere que non sea, pois tamén. Entón eu vou non respetar, faltaría máis. E agora xa estou cocido. Hai anos ao mellor non estaba tan cocido, pero agora xa estou cocido de volta e volta. Xa me cocín por un lado, cocíme polo outro, xa non teño máis. Por lo tanto, o que quero dicir é que, a ver, primeiro, señor Vilariño, non hai ninguna mala fe nin nada, non hai ninguna razón. Perdone. Bueno, pois, eso é o que quería dicir. Dou agora o segundo turno de palabras e pois xa remato eu. Ten a palabra, señor Vilariño. Si eu, o que se está escenificando aquí é puro teatro, non? Bueno. Está máis que claro que non é que dependa de vostedes, está máis que claro co que vostedes traen hoxe aquí, que non poden, non lles dá tempo, porque non o xestionaron, que comprometer, no mellor dos casos, levando o vindeiro pleno a compra, porque é obrigatoria que leven a pleno, 174.000 euros. Isto é o bluff no que se convertiron neste tema que, desde logo, era a bandeira de vostedes. Isto é a realidade. O resto é puro teatro. E o poden escenificar como queiran, pero queda exactamente niso. Por tanto, non van desde logo, poder facer nin comprometer o que vostedes querían e o que vostedes iniciaron a última hora. Claro, eu digolle, expliquen o que hai de fondo, porque es que ninguén nos seus cabais entende que a menos de 2 meses dunhas eleccións municipais se queira comprometer un proxecto millonario cando, desde logo, as arcas municipais as van deixar xa moi tocadas, non? E ainda por riba que sexa a próxima corporación que, desde logo, teña que asumir eso. Insisto, se o BNG goberna, estes 174.000 euros
quedan en nada. Nós vamos paralizar iso. E iso foi o que nos levou a non pactar con vostedes a axenda urbana. Unha axenda urbana que o único punto específico que levaba, e para isto, desde logo, non hai que ser unha lumbrera intelectual, era a Gran Praza. Se algo recollía fora do xenérico, era a Gran Praza. O resto era todo un copia e pega. E, polo tanto, nós, evidentemente, aí non entramos. Non. E o tivemos sempre clarísimo e por eso votamos en contra. Mire, vostede di que todo o que cae na rede esta última hora é peixe, non? O que é unha ruína. O que é unha ruína este proxecto, desde logo, para os intereses dos veciños e veciñas. E digo yo claramente, porque nós entendemos que hai moitísimas máis prioridades que atender desde esta casa e onde gastar os cartos e non desde logo nesto. E sobre todo porque vostedes ademais carecen de modelo urbano, clarísimamente, e ninguén se cree que aposten precisamente por esa vía ou que este sexa o motivo polo que vostedes queren tirar isto para diante. Pero, insisto, eu non lle vou entrar no teatro. Non lle vou entrar no teatro. Vostedes admitan aquí, se non lle pregunto a esta interventora e ao secretario, se teñen capacidade de comprometer neste mandato máis que estes 174.000 euros. E eu asegúrolle que non a teñen, porque non teñen máis remanentes e porque non teñen máis orzamento para levar. E porque, insisto, e porque os plazos son os que son e tería que vir o vindeiro pleno como mínimo a compra deste. Gracias, Paco. Alba, ten a palabra. Bueno, nós seguimos manténdonos no mesmo que dixamos ata ahora. Se ao final se vai a votar por separado, obviamente isto vamos a votalo en contra e o resto de puntos que iban dentro desta modificación vamos a votalos a favor porque creemos que así debe ser. E votamos en contra, por qué? Pois porque non estamos de acordo, e non estamos de acordo polo que xa expuxen na anterior intervención, pola dimensión do proxecto, polo custo económico do mesmo, porque os nosos veciños e veciñas teñen outras necesidades, e, por certo, necesidades de primeira orde que non están cubertas, e a verdade é que non sei como se lle vai dicir ás deceas de veciños, por exemplo, que non teñen praza na gardeiría, como van quedar sin praza na gardeiría, algúns terán que reducir xornadas ou deixar o seu traballo, e como van a ter, en cambio, unha gran praza de non sei cantos millóns de euros e 8.000 metros e non sei cantos cerrados. Ou non sei como se lle vai explicar aos veciños do rural, aos veciños e veciñas do rural, que non teñen alcantarillado ou non teñen saneamento, pero sí que van a ter unha gran praza no centro da vila. Eu creo que non é explicable. E, ademais, o dito, creo que non é a maneira nin o momento de facelo. Estamos a 2 meses das eleccións e pode dicir o que queira, pero isto non é lóxico. E se isto fixera outro goberno, vostede estaría poñendo o berro no ceo. E non é de recibo que un proxecto desta envergadura se faga ás presas e correndo e, sobre todo, sin ter nada claro, porque non nos aclara nin a nós nin ao resto da veciñanza. Dixo no anterior pleno claramente que se pagaría pagando e que o proxecto sería un proxecto e falou dunha infografía que só era unha infografía. Entón, ao final, está comprometendo algo sin saber moi ben nin sequera o que se vai a facer aí. Evidentemente, vostede está no dereito de vender o que queira e nós de criticar este tipo de actuacións que, ademais, eu dito, non son quen nin de aclarárnolo. Facer isto a 2 meses dunhas eleccións non ten sentido ningún. E vostedes seguro que teñen claro que van a entrar vostedes, pero a posibilidade de que cambie o goberno está aí e é evidente. Tiveron 4 anos para comezar con estes trámites e veñen a estas alturas co tema. A famosa infografía xa existía no 2019, nas eleccións do 2019, e a pandemia non pode nin debe ser excusa para todo. E remato. Gracias, Alba. Turno para Rafael Luis. Sí. Compromiso, respecto ao criterio de todos os grupos, compromiso quere decir que pactou a xenta urbana absolutamente convencido, porque sabemos que, gracias a eso, é moitísimo máis fácil acceder a fondos europeos que poden ser neurálxicos para este pobo nos próximos anos e antepoñemos o interés do pobo de Lalín o interés particular da nosa formación. Falo da nosa formación. Punto 1. Punto 2. Compromiso está a favor de aumentar os espazos peonís como plazas ou como rúas, dixémolo, levámonos no noso programa electoral dende sempre e, polo tanto, estamos a favor deste tipo de cuestións, porque somos un partido de goberno. Non temos especial vocación de estar na oposición eternamente. E despois, insisto, eu, aos que me estén escoitando polos diferentes medios ou polos medios de comunicación, e ao pobo de Lalín me dirixo en este momento dicíndolles que se o Partido Popular sigue gobernando no próximo mandato, este que lles fala fará todo, baixará modestamente a orella, valga a expresión,
sentarase a falar desta cuestión para facilitalo nas mellores condicións posibles, falando con quen haxa que falar para o respecto. Pero que o noso modelo é absolutamente diferente en unha cuestión e que creo que vai ser un punto absolutamente neurálxico e primordial da próxima campaña electoral e do Lalín dos próximos anos. Que decida o pobo e que eu aceptarei o que diga o pobo en este sentido. Pero temos claro e decimos claramente no pleno que é o que representa aos veciños e veciñas de Lalín que a nosa folla de ruta é outra diferente a que plantexa o grupo de goberno en este momento que levou as eleccións do 19 sin saber exactamente o que presentaba, como recoñeceron anos despois, e que a día de hoxe o propio líder do Partido Popular recoñece que non se sabe nin como vai a ser, nin canto vai custar, nin cando se vai facer, nin de que xeito, nin con que proxecto. E iso é, cando menos, dun punto de vista democrático, máis que discutible e o contrario do que debería facer un goberno serio. Moitas gracias, señor Cuña. Ben, pois para rematar, dicir que vostedes acúsannos sempre, especialmente a min, e acúsannos de non presentar máis que infografías. Grandes cousas que agora son realidade na LIN foron infografías antes. Este Concello antes foi unha infografía, agora é unha realidade. O Lalín Arena foi unha infografía que me criticaron, agora é unha realidade. O Pazo de Liñares foi unha infografía, criticábanme que dicía de onde iba a quitar os cartos. Quitei-nos sin que puxera nada ao Concello, simplemente pagamos a ruína, o Concello pagamos as ruínas que había no Pazo de Liñares, o resto non se puxo un peso, gracias á xestión. Por lo tanto, eso foron todo infografías. E na plaza tamén hai unha infografía parecida. A primeira infografía que fixemos do Concello non se parecía nada ao que despois foi o Concello. Por que? Porque a idea era facer un Concello. Tiñamos a idea, como o importante era o concepto. Nos queríamos nesta zona, desarrollar esta zona urbanísticamente e facer aquí o Concello e os xulgados. Ese é o que tiñamos claro. Despois o Concello foi un concurso internacional e ganou o proxecto que tiña que ganar. Ben, eu non lles compro para nada de que o que afirma o señor Vilariño de que isto é puro teatro. Nada máis lexo da realidade. Por que puro teatro? Porque nós, que está acabando un mandato, non podemos, hasta o último día estamos gobernando. Nós hasta o 28 estamos gobernando. A partir do 28 quedamos en funcións durante un mes. Ben, obviamente non se nos ocurre facer nada en funcións, pero mentre estamos gobernando estamos legitimados porque o pobo de Lalín así o quixo. Encima, non son nada xenerosos porque saben que este mandato foi un mandato bastante podre por culpa da pandemia, porque nos condicionou moitísimas cousas, e sobre todo quitounos moito tempo, e o tempo vale moitos cartos, e quitounos moito tempo, quitounos moito tempo, moitos dolores de cabeza. Por lo tanto, aínda menos mal, porque eu podolles comprar que vostedes como oposición non nos queiran deixar, non nos queiran nin siquiera dar pan e sal, pero eu que si un momento de mostras andando e podemos enumerar miles de cousas que se fixeron estes 4 anos, non centos, miles de cousas. Por lo tanto, nós non estuvemos de brazos caídos e sin facer nada e agora ven un apuro porque hai eleccións. Non, nós estuvemos apurados desde o día que tomamos posesión o 13 de junio. Estuvemos apurados ao mesmo ritmo de traballo. Por lo tanto, eu non sei a que ven rasgarse as vestiduras agora. Mire, señor Vilariño, andan sempre ca cantinela da débeda. Vostedes dicen que temos unha débeda, ao facer cousas hai que pedir créditos, pero sabe unha cousa? Pero xestionamos para que veñan para aquí. Vostede non afirma, dice, é que teñen unha deuda, pero fala algo acaso vostede de que a noso Estado nos debe entre solo do DUSI e do IDAE máis de 5 millóns de euros? Están xustificados, perfectamente xustificados desde setembro pasado. E o Ministerio a día de hoxe ainda non nos dou nada. Por lo tanto, non fale de deuda millonaria cando que nos deben é unha deuda millonaria, pero nos debe a noso Estado, que non lo vai a pagar, non teño ninguna dúbida. Tiña que estar pagado, pero non está pagado. Por lo tanto, de deuda millonaria, nada que non dé asumido. Alba, o noso Concello é un Concello razonablemente pudiente. Non somos un Concello super rico, pero somos un Concello que non somos unha inmobiliaria, pero que temos uns valores inmobiliarios importantes como teñen os concellos que están ben dotados. Non é un concello próspero, é un concello fuerte, é un concello pudiente, e temos moitos bés, que chegado o momento, se se quixera, poderíanse vender, porque temos bés, temos solares a mazo, temos propiedades a mazo, e son de todos os linenses, non son de ninguén, nin son do goberno. Por lo tanto, somos un concello con recursos. Ben, vamos a votar. Señor Cuña, estou de acordo con vostede de que son modelos distintos, que en algunhas cousas poderemos coincidir, noutras non.
E o que queda claro é que se nos gobernamos intentaremos fazer a gran plaza o mellor que poidamos e quitando cartos debaixo das pedras, como sempre fixemos, demostro a experiencia me remito, e se non gobernamos, obviamente vostedes están legitimados para fazer o que estiman oportuno. Faltaría máis. Ben, vamos a votar. Eu creo que neso non pode ter vostede queixa que cando alguén me pide... Señor Vilariño, cando alguén me pide... A ver, Paco, cando alguén me pide calquer prebenda, concedo a sempre. Bueno... En fin, votamos por separado como facemos, secretario. O sea, todas menos la de la plaza. Menos la o sea, primeiro votamos las 4. as modificacións menos a plaza. E despois votamos a plaza nunha segunda votación. Entón, votamos as modificacións menos a plaza. Votamos. Votos emitidos 20, si 20, apróbase por unanimidade. Espera un momentiño. Segunda votación. Volvemos a votar. Ahora votamos a plaza. ...20 votos emitidos, 11 síes, 9 nons, queda aprobado por maioría. Pasamos ao seguinte punto. O seguinte punto é o punto 8, expediente número 1465, modificación de crédito extraordinario, suplemento de crédito. Ten a palabra Maripaz, a tenente alcalde. Ben, este expediente trátase da dotación de crédito para distintas actividades do fomento do deporte ou a subvención nominativa EDE deste exercicio 2023 por un importe de 277.406,53. Concretamente trátase da subvención... Sí, Paz, continúa. Concretamente trátase da subvención nominativa a EDE para o desenvolvemento de campañas de dinamización comercial por 100.000 euros. Tamén subvención nominativa á Asociación de Amigos Casa Museo do Patrón para a realización de actividades culturais e artísticas por 5.000 euros durante o ano 23. E o punto terceiro é para o fomento do deporte. Por un lado son 75.000 euros para as subvencións deportivas, 12.000 euros en subvención nominativa ao Club GTR Galaico e 12.000 euros de subvención nominativa ao Club Estoi MTB Team para a organización do desenvolvemento da actividade deportiva Lalín Bairras 2023, que está previsto para o 4 de xuño. 9.506,53 euros son destinados ao concepto de pago por xuros do préstamo no Banco Sabadell por actuacións do DUSI e 47.889,78 euros para o cambio da cuberta da gardería de Pontiñas, que xa vai ser abonada en compensación polo Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar no importe das liquidacións que lle corresponden aos 2 semestres do ano 23. 16.010,75 euros van a ser para o confinamento do funcionamento das garderías. E como me resta uns minutos neste punto, quero tamén facer uso da palabra para explicar que a débeda do Concello de Lalín é absolutamente sostible e non se pode enganar con tanto descaro a xente, porque os límites do endebedamento que o Ministerio de Facenda ten para os concellos de 20.000 habitantes como é o noso chegan hasta o 110% dos ingresos correntes. E no caso de Lalín non se chega nin ao 25% dese endebedamento. E, ademais, hai un dato que esta débeda é irreal, xa que realmente se trata dunha operación crediticia para garantir en prazo a contratación de moitas das obras que vostedes coñecen e que aquí se lles deron detalle de cada unha delas.
En moitos casos tamén son para confinanciar as axudas que este goberno conseguiu de fondos europeos de gran alcance, como é a do IDAE, como é a do Reazpón da Diputación ou a que se resolveu para a reforma da Plaza de Abastos. A verdade é que xa estamos cansos de tantas semanas da oposición dedicándose a facer un escándalo desta existencia da débeda que non a ten o Concello de Lalín. O Concello de Lalín ten unha débeda perfectamente asumible e mesmo amortizable en poucos anos coa xeración de remanentes de tesorería nos vindeiros anos. E, polo tanto, teñan en conta tamén que eso sí que non o queren... Eu non iba a falar, pero vou falar do que non toca, como fai a teniente alcalde. Mire, canto é a débeda, insisto, canto é a débeda que vostedes, en canto endebedaron os veciños e veciñas de Lalín vostedes? 10,5 millóns de euros. 10,5 millóns de euros. Se o que estou dicindo é mentira, que me corrixa a interventora, por favor. Vostedes endebedaron a todos os veciños e veciñas a día de hoxe en 10,5 millóns de euros. E non só non lles chega, é que ainda pretenden, con locuras como a da Gran Praza, ir a moito máis. Non, se aquí o debate non vai ser se é asumible ou non. Non, claro, vostedes poden deixar un concello en coma financiero para que os que teñamos que vir despois do 28 volvamos a sanear o que vostedes destrozaron. E xa o fixemos fai 4 anos. E vostedes, cando entraron aquí, que vostedes sí que non din, a realidade, cando entraron aquí, se atoparon con as arcas municipais saneadas e con 6 millóns nas arcas municipais. E non lles chega nada. E a xente de Lalín que reflexione en que gastaron a millonada que vostedes gastaron e aínda así non lles chegou e tiveron que endebedar. Como que é asumible? Asumible o que? Que vostedes non teñen límites para gastar. Que vostedes, a máis, gobernaron no máis absoluto despilfarro e falta de contención, de falta de responsabilidade a hora de xestionar os cartos públicos. Eu digo moitas veces a vostedes, se os cartos foran de vostedes non os gastaban dese xeito. Seguro que non. Vostedes están utilizando as arcas municipais ao servicio do Partido Popular, comprando vontades, malgastando os cartos públicos, pero non, desde logo, coa finalidade de defender o interés xeral e as necesidades dos veciños e veciñas de Lalín. E iso é a realidade. Eu sei que non lles gusta e que lles molesta, pero insisto, se o que estou dicindo é mentira, que me corrixa a interventora. E tamén lle volvo a preguntar, son 10,5 millóns ou non? Porque parece que hai tabús e que non queren decir a cifra. Pero es que iso aparece nos informes de intervención, que aquí non nos estamos inventando esta cifra. Entón vostede, que intentou ahora nesta intervención facer un alegato de defensa da xestión, pois diga a verdade, dígalle aos veciños e veciñas, non pasa nada. Pero vostedes se van presentar a unhas eleccións onde, desde logo, van ter que explicar que fixeron con 150 millóns de euros que gastaron en 4 anos e aínda así endebedaron ao Concello, polo tanto, todos os veciños e veciñas de Lalín, en 10,5 millóns de euros. Vostedes non teñen límite a hora de gastar. Vostedes se convertiron, e xa yo dixen moitas veces, nunha inmobiliaria, se convertiron nun partido que xoga cos cartos públicos o Monopoly. Eso é no que se convertiron vostedes. Que a xente pense se con toda esa cantidade de millóns que vostedes gastaron os ven refletidos no seu día a día. E seguro que a resposta vai ser que non. Seguro que a resposta vai ser que non, pero que hasta vostedes o admiten, é que vostedes, dos 3 grandes proxectos que traían, co que se presentaron as municipais, fixeron exactamente 0, ningún. De o 90% que prometeron, non fixeron nada. Non xa sabemos que a súa política é máis orientada a outro tipo de cuestións, pero, hombre, intentar sacar peito do que son as fraquezas, eu por aí desde logo lle aseguro que o BNG non pasa, non pasa. E nós desde logo non cambiamos de discurso en función aos intereses de cada momento. Fai media hora decimos unha cousa, a media hora decimos outra cousa, nós non. Eu tamén lle digo, non estamos convencidos
E legítimamente podemos estarlos, faltaría máis como calquera dos que forman parte desta corporación, que nos imos gobernar. Imos impedir que a Gran Praza vaya adiante. E se a xente nos quere situar na oposición, eu tamén lle digo, con nós non conte para pactar a Gran Praza. Con nós non conte. Se vostede goberna, con nós aí non nos vai a topar nunca, nunca, para pactar proxectos megalómanos que, desde logo, non lle interesan á cidadanía. Moitas gracias, señor Vilariño. A quen lle dou a palabra? Alba. Alba, tes a palabra. Nos viñamos con toda a boa intención do mundo de axilizar o pleno para non ter que suspender a sesión. En este punto non ia intervir, pero claro que con esa intervención como para quedar calados, porque ainda por riba ven cargando contra a oposición sin vir a conto, porque comezou xa cargando contra nós. E cargando contra nós por qué? Porque se fala dunha débeda de 10 millóns de euros, pero é que son 10.379.759. É algo que non sacamos nós e é algo que sacou xa a prensa. E isto é pola súa xestión, non é por outra cousa. E gustaríame saber como é unha débeda irreal, o sea, como é unha débeda irreal, porque as débedas ou son ou non son, sexan para o que sexan, pero ou é ou non é. E isto en 4 anos, porque se votan 8 de xestión no goberno, é dicir, se siguen gobernando despois do 28 de maio, pois non sabemos ata que límites nos poden levar. E falo da Gran Plaza, da área deportiva, etc., de outros centros de proxectos megalómanos que, por suposto, van disparar a débeda aínda máis. E remato nesta primeira intervención, pero sí que me gustaría contestar as preguntas. Gracias, Alba. Ten a palabra Teresa Varela. Bueno, boas tardes a todos e a todas. A ver, a oposición viña ca predisposición que moi ben dixeron os compañeros de bancada da oposición, de non intervir nos puntos económicos porque estábamos de acordo. O que pasa é que entrar a temas fora da orden do día trae estas consecuencias. A deuda é a que é. Sabémolo todo, está publicitado. Non é só eso, é que o 13 de marzo, na plataforma de licitacións, saleu o préstamo de 1.447.163,5, que, por certo, foi cando nos enteramos da liquidación, porque ni siquiera son corteses, porque antes de colgalo nun expediente dunha plataforma, deberíaselle pasar a oposición. Pero nin eso son capaces de facer. É dicir, son super irresponsables na súa xestión e a maiores non teñen deferencia polo traballo dos demais. Ese día, tan pronto colgaron o expediente, vimos e fomos coñecedores da licitación, da liquidación. Liquidación na que hai un remanente de 1,5 millón de euros este ano. Pero que o señor alcalde fai uns plenos, se lle enchía a boca dicindo que como iba a haber uns remanentes moi altos, que xa iba a amortizar a deuda para chegar ás eleccións con deuda cero. Eso reiterónolo pleno tras pleno. Bueno, pois nos expedientes que traen agora xa ten comprometidos, dos expedientes que nós podemos ver, 700.000 euros, casi 800.000 euros, co cual a amortización vai ser ínfima. A amortización que, por certo, sí que puderon facer nos exercicios anteriores, porque sí que quedaron remanentes e non foron, o señor alcalde, neste caso, capaz de firmar un decreto de amortización da deuda, porque os préstamos sí que están contratados, sí que existen e sí que son por esa cuantía, co cal non queiran engañar. Pero que a eses préstamos temos que hai inversións comprometidas a 4 anualidades con un compromiso de pago que tamén hai que sumar a esta débeda, como é a casa de Don Álvaro e a compra da Gran Plaza que pretenden deixar hipotecado ao goberno seguinte, porque hai outras 3 anualidades pendientes de pago. E a maiores, como se convertiron, como ben lle dixo Paco Vilariño, nunha inmobiliaria, a señora presidenta da Diputación cedeulle todos os inmobles de Mouriscade, inmobles que tamén hai que arranxar, inmobles que tamén hai que poñer cartos encima da mesa, co cual seguimos incrementando a débeda, co cal non pretendan engañar porque os créditos están firmados, asinados e sí que existen. Grazas. Gracias, Teresa. Ten a palabra a Tenente Alcalde Maripaz. 3 minutos.
Ben, a verdade é que é tan doado pedirlle á oposición reducir a débeda e pedir equilibrio cando vostedes saben, e o acaba de decir o alcalde unha vez máis, que este goberno está esperando que do Estado se ingresen esas subvencións que están pendientes e que están pendientes pero que os provedores a día de hoxe xa están abonadas e xa cobraron. Se o Estado abonara esa contía, a débeda da que fala a oposición quedaría reducida en case a metade e acabamos de saber, ademais, que eses fondos non chegarán nin neste exercicio do 23, senón que se van a retrasar ao 24. Deso sí que están caladiños, porque eso sí que non interesa. E esa medida sí que é a que afoga a todos os concellos e a Lalín, pois evidentemente polo importe que ten. Vostedes non deixaron débeda ningunha. Poden afirmar que vostedes non deixaron débeda ningunha e que tampouco deixaron... Unha cuestión de orden. A ver, vamos a ver. Vostedes... Pero vamos a ver, pois cando lle toque a usted no turno de palabra, responde. A ver, vamos a ver. Vamos a ver. Cada un... A ver, señor Vilariño, escoíteme. A educación é o que lle pide a vostede. A ver, está intervindo a tenente alcalde e están vostedes interrompindo constantemente. Vostedes, ela que diga o que queiran no seu turno de intervención e vostedes, cando lle toca o seu, digan tamén o que queiran, están no seu dereito, pero non estén interrompindo constantemente. Está intervindo e ustedes están lle preguntando, deixenlle que interveña ela o que quera dicir ela, non o que quere vos que diga, que é distinto, Ben, continúe, por favor. Vostedes... Durante semanas dedicáronse a vociferar e a criticar este goberno e que era un escándalo a existencia de 7,1 millóns de euros de remanentes e acusáronos de malos xestores. De malos xestores e que non éramos capaces de executar o presupuesto. Un presupuesto, por certo, o máis amplio da historia de Lalín. E chegaron incluso a aventurar que tiñamos, que pecharíamos o ano 22, e iso está aí a hemeroteca, é tan reciente, que deixaríamos máis de 10 millóns de euros de remanentes. Bueno, pois, sí, que ben nos virían ter eses 10 millóns de remanentes para poder afrontar o que temos planificado. Non son así, son uns remanentes de pouco máis de 1 millón, e que supoñemos que volverán a criticar pois será tan pouco aforro e que serán incapaces de recoñecer que isto é debido a toda a xestión que este goberno pois está a facer e non está en dúbida o traballo ímprobo que fixo e que puxo en marcha este goberno tanto na contratación como demostrando a capacidade que vostedes, unha vez máis, néganse a admitila, néganse a querer que o pobo de Lalín medre, néganse a que o pobo de Lalín que teña todos os recursos e todas as infraestructuras que precisa. Pero vostedes, o que preguntaba, contesten se deixaron débeda ou se deixaron préstamos. Creo que a resposta é máis que afirmativa, que vostedes deixaron préstamos e que vostedes tamén deixaron débeda. Gracias, Maripaz. Turno para Paco Vilariño. Ou xa acabou? Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Home, non creo que vostede quixera deixarme sin turno despois de dicir o que dixo anteriormente, non de deixar a falar. Vale. Mire, pode dicir 10 millóns e medio de débeda e non lle vai sair nin urticaria ni nada. De verdade, cando se di a verdade, non teña medo. 10 millóns e medio de débeda. Insisto, deixenlle falar a interventora. Vale. A boa ou a mala xestión dos cartos públicos non se mide no que se gasta ou no que se deixa de gastar. Vale, como vostede está situando o debate. Senón medirase nas actuacións que se fixo. Por lo tanto, vostedes non veñan aquí como derrochós que son a intentar presumir que gastaron moitos cartos. Home, o debate será se a animalada de millóns que vostedes gastaron nestes 4 anos foron en beneficio dos habitantes de Lalín. Nós, desde logo, creemos que todo o contrario. Foi en beneficio dunhos poucos
pero desde logo non da gran maioría dos habitantes de Lalín. Por tanto, eso é como hai que medir as cousas. Insisto, é unha auténtica realidade. Non sei por que vostede parece que lle sai de verdad. Ten algún problema en decir a débeda que existe. Despois tampouco sean falsos e sexamos serios nos debates. Nos gobernamos co regla de gasto, vale? Vostedes puideron e tiveron toda a capacidade do mundo para facer, desde logo, o gasto que quixeron. E máis, vostedes, a diferencia nosa, gobernan con maioría absoluta e vostedes saben de sobra que o anterior goberno non estaba con maioría absoluta. Por tanto, non me fagan comparativas trampa que non son reais. Por tanto, eu, insisto, quero rematar con este debate que vostede abriu. Deixenlle falar a interventora e que diga cal é a débeda do Concello. Xa sei que non lles interesa, como exactamente o mesmo que non aclararon do tema que lle volverei preguntar máis adiante, que da Gran Praza, que é todo puro teatro, e se poden gastar, insisto, se lle deixan falar a interventora, se poden gastar máis cartos para a Gran Praza a ridiculez que hoxe trouxeron aquí. Moitas gracias. Turno para Alba. Ben, eu creo que fixemos varias preguntas aos tres grupos da oposición e non se nos contestou a ninguna... Bueno, nós evidentemente sabemos a resposta, pero era para que deixaran aquí. Cal era a débeda e como... Bueno, eu preguntei como é unha débeda inexistente, porque ou é o que non é. E hai que dicilo e a xente ten que sabelo, e os veciños teñen que sabelo. 10.379.000 euros. E non entro nos decimais. Fala de que o Goberno Central non lle fixo pago de varios proxectos financiados con fondos europeos, pero como pode ser? Pero cos fondos europeos eses, cos que nos trouxeron dúas mocións aquí para decirnos, para reprobar ao Goberno Central, dicindo que non iba a chegar nin un euro a Lalín. Impresionante. Desos que dixeron que non iba a chegar nin un euro a Lalín. Di que nós non falamos diso. Podemos falar de todos os proxectos que son financiados ou que foron financiados con fondos europeos cando queiran, pero creo que este non é o obxecto do debate e creo que introduciu un debate aquí que non ven ao conto. E, ademais, que falando de fondos europeos, pois quedarían máis en evidencia. Tampouco falaron vostedes, eso sí, dos pagos, como ben dixo Tere, que quedan comprometidos para o seguinte mandato. E o certo é que cando entraron a débeda era prácticamente inexistente e na actualidade supera os 10 millóns de euros. E senón que me corrixa que me ten que corrixir. Remato. Moitas gracias, señora Alba. Ten a palabra Rafael Luis. Mariano Rajoy, cando lle preguntaban por Bárcenas, falaba de ese señor del que usted me habla. A débeda de Lalín é o novo ese señor del que usted me habla, porque a tenente de alcalde non ten a ben decirnos a cifra, pero se son documentos públicos, señora tenente de alcalde, por que ten tanto medo con esta cuestión a dicilo? O 26 de marzo do 22, e teño aquí, bueno, ler literalmente, Diario de Pontevedra, José Crespo, en ese momento alcalde de Lalín, non somos uns malos xestores. El alcalde lalinense defendió a su gobierno, apuntó que non somos uns malos xestores tras deixar 7,6 millóns de euros de remanentes. De hecho, el mandatario puntualizó que la idea es amortizar la deuda en la que incluirá el Concello. He dixo en pleno vostede, non cometerei o error que cometín no ano 15 de deixar débeda para que vostedes me den caña, senón que amortizaremos con estes remanentes para que non quede débeda. Estamos vendo como ese señor del que usted me habla, alias débeda do Concello de Lalín, pois a día de hoxe é a cifra que é. É dicir, unha vez máis, vostede buscou un titular, conseguiu-no, que eso debo decir que é un especialista, tanto nas infografías como nos titulares, do que despois reiteradamente incumple. E, efectivamente, pois a día de hoxe a señora tenente de alcalde, responsable da área económica do goberno de Lalín, non ten a ben contarnos aos representantes dos veciños e veciñas, non sei por que razón, ese señor del que usted me habla, decirnos a cifra que corresponde. Din que son ficticios, ahora culpa de Europa, culpa da pandemia, pero que dio o informe da señora interventora que non cumplen a estabilidade nin a regla de gasto se estivesen estas reglas en funcionamento en este momento, e quen sabe que se volven a funcionar, como todo apunto que va a ser nos próximos anos, Lalín estaría abocado a un PEF, a un plan económico financiero. Non o sei, teria que haber un informe ao respecto. Pero ustedes, a día de hoxe, con respecto ao goberno anterior,
saben que non teñen corsé, verdad que o sabe, señora tenente de alcalde, pero ainda así a interventora informa, no seu informe advirte de que non se cumple a estabilidade nin a regla de gasto. Estalles chamando de algún xeito irresponsables desde un punto de vista con palabras técnicas, de algún xeito. Ou polo menos esta a miña opinión. Non? Nada máis, para rematar a miña intervención, que me quedan 40 segundos, vou non facer en 5, ese señor del que usted me habla, de canto é? Terminou. Moitas gracias. Vamos a ver. O Grupo Popular, que goberna o Concello de Lalín, executou o presuposto máis grande da historia neste ano e contra pronóstico, cando pensamos que iba a quedar moitos remanentes, executámoslo todo. Quedar remanentes é sinónimo de mala xestión. Nós fixemos un esforzo iba a dicir ao revés. Nós fixemos un esforzo super extraordinario para poder executar o 100% do orzamento. E case o conseguimos. Nunca na historia de Lalín se executaron case 30 millóns de euros, pero é que no ano 22 executamos máis ou menos 47, se mal non recordo, sobre 47 millóns de euros. Sobre 47 millóns de euros, señores. Nunca na historia. Que pensan? Que se mellores para executalos que teñen que ir a 20 por hora. Teñen que ir con unha velocidade de cruceiro extraordinario. Se non é imposible. Nunca na historia de Lalín se executou tanto orzamento como se executou neste mandato, a pesar da pandemia. E miren, vostedes teñen unha cantinela que cada un é dono do que di, que non lla vou a comprar. E é que sempre dicen para intentar que somos de vender que somos males xestores, que temos deuda. Mire, nós facemos cousas. A ver, eu teño que lle dicir que vostede déixeme contestar, senón non dou falao. Digo que nós somos uns bons xestores. Eu non quero dicir moi bons, pero como mínimo bons xestores. Extraordinarios xestores. Nós gobernamos con mayúsculas e sin complexos, porque non temos complexos. Pero mira unha cousa, señor Cuella, para facer unha tortilla hai que romper os ovos. Vostedes durante 4 anos non fixeron nada. Entón, obviamente, non tuveron que gastar nada. Pa que? Para non facer nada, gastas nada. É que claro, é que se ti o que gastas vale 20 pesos, non tes extraordinario. Pero nós fixemos miles e miles de cousas. Miles e miles de cousas, comparados con vostedes. Obviamente, tuvemos que gastar. E tuvemos que gastar. Pero mira unha cousa. A deuda do Concello de Lalín, vostedes saben que a min non me dura ningún telediario. Non me dura ningún telediario, porque teño capacidade suficiente para xestionala nun santiamén. Pero é que eu teño unha altura de miras que creo que lle corresponde a calquera alcalde que este no meu sitio e que quero facer cousas polo meu povo. E aquí díganme, os cartos que debullamos, acaso levámolos para casa? Están metidos en obras, están metidos en alcantarillados. 7 millóns de euros vai haber metidos en alcantarillado neste mandato. 7 millóns de euros. Nunca na historia de Lalín se meteu eso. 7 millóns de euros. Pistas, nunca tantas pistas se fixeron. Máis de 120 kilómetros de pistas asfaltados. Están metidos en fontes, están metidos en rúas, están metidos en todas as cousas que fixemos de Lalín, en todas. E podemos demostrar todas e cada un deles. E, señores, nós non somos uns derrochós. A pesar do que vostedes din, eu nin son derrochón, nin co meu, e moito menos co público. Son unha persona sensata, nunca derrochei un peso, nin do meu patrimonio, e moito menos do dos lalinenses. Así que, mire, non se contenta quen non quere. Nós temos conta do recado. Votamos. Eu pedinlle para esa ocasións que falara a interventora para aclarar que... Ben, moi ben. Señor Vilariño, o debate político facémoslo os políticos. Eu sinto... O debate político fala o secretario interventor e cando non, négueles a palabra. A ver, eu non lle nego ninguna palabra, pero estamos votando. O sea que vostede quere introducir unha cousa nova. E eu digolle que non. Vale? Hombre, a ver, señor Vilariño, hasta aí podemos, A miña pregunta é exclusivamente técnica, que diga que a débeda do Concello de... Nós votamos a favor, vou detener a votación, se queren votar, voten. Pero despois de que isto a mí non me dura un telediario, eu propongo rematar neste momento o mandato. Vale. Moi ben. Non me salen as...
Non me salen. Fáltame Fernando. Fernando, non me sale. Ahora sí. 20 votos emitidos. Vostedes saben que a deuda de Lalín dúrame un telediario. Por qué? Porque temos máis recursos que a ningún outro concello para sancionala. E mira unha cousa, sabe unha cousa, cando nos paga o Estado o que nos debe, xa temos xusto a mitad. Cando o Estado paga o que xustificamos no mes de setembro, pasado, que por certo, tiña que telo pagado antes de interventora. Cando tiñamos que haber cobrado os fondos de unidade? A ver. Por non responda. Que non responda. Digo eu. Tiñamos que ter cobrado antes de abril, os fondos do IDAO. Tiñamos que ter cobrado antes de abril. E non nos lo pagaron, porque o Estado non o pagou, que está atascado. Votos emitidos 20. Votos emitidos 20, aprobados por unanimidade. Vamos co punto 9. Vámonos ceñir todos ao orzamento. Modificación de créditos, expediente extraordinario número 9. Ten a palabra a interventora, Maripaz. Maripaz, ten a palabra. Venga, vamos allá. Se queren, dou a palabra a interventora e responder ao punto 9. Presente unha moción que lle Usted presente unha moción que lle voto a favor. No, eu de verdade, que a interventora aprenda de vostede. Paz. Venga. Este expediente trátase dunha modificación de crédito para dar cumprimento. Punto 9. Modificación de crédito extraordinario número 2. Veña. Esta modificación de crédito é para dar cumprimento á sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. É unha sentenza que é do 2 de novembro e que ven de ser declarada firme. Foi en febreiro cando recibimos a resolución referente ao pagamento á empresa Galauria dunha diferencia do precio na prestación do servicio entre xaneiro a setembro do 2019 a favor de dita empresa. Financias íntegramente mediante a baixa de crédito na aplicación do fondo de contingencia e é por un importe de 41.856,66. Como se fai con calquera sentenza, pois é unha sentencia que hai que cumplila o máis diligentemente posible e por iso traemos esta modificación para poder facer antes o pago cumprindo desde o momento en que foi notificada. Non teño máis nada que... Gracias. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Bueno, eu admito que de Paz aprendi moitísimo neste pleno e, polo tanto, nesta intervención, dúas preguntas. Pode gastar este goberno neste mandato máis de 174.000 euros para a Gran Praza? Insisto. E a segunda pregunta, de canto é a débeda que ten este goberno? Gracias, Paco. Turno para... Alba. Non intervides. Para vos. Ten a turno Rafael. Só unha cousa, señora Teniente de Alcalde, cal é a débeda do Concello a día de hoxe, se é tan amable? Moi ben. A decisión do importe da Gran Plaza foi unha decisión deste goberno que fora nese importe. Ya o importe da débeda acaballe de decir o presidente cando recibamos os fondos que nos debe o Estado, pois quedará reducido máis ou menos á mitade. Entonces, fagan cálculos vostedes mesmos. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Outra vez, vale. Vale. De canto a débeda, vale, que este Concello ten... No, agora en serio. Agora é para vostede. Agora é para min. O que me vai contestar é vostede. Entón, de canto é a débeda, solicito novamente que a interventora se lle dé a oportunidade de falar, porque, ademais, bueno, despois de que a débeda lle dura un telediario a vostede, este pleno, desde logo, é para aprender moito del. Insisto... Canto patrimonio temos, Paco? Home, é que se está falando de monetarizar o patrimonio, no, o sea, de vender. Se os coitei antes e dicen, non lle entro o trapo, pero se vostede o que está poñendo en riba da mesa é vender o patrimonio de todos os veciños e veciñas, está moito peor
do que eu pensaba. Vender cando estamos comprando todo. Moito peor. O sea, é xusto ao revés. Estamos acaba de dicilo vostede. compramos a casa de Guadalajara, compramos a Gran Plaza. É que xa o dixo antes. Non me interrumpa, por favor. A ver, ahora voume facer eu ofendido, como se fai vostede. Non me interrumpa, que senón é imposible. Vale, entón, permítame falar. Vostede falou antes, e senón, que me corrixan os compañeiros, de que teñen, non? É certo, vale. De que teñen, bueno, pois moito patrimonio, de que este Concello, non vostedes, teñen moito patrimonio e que, obviamente, estaban falando de monetarizalo para, obviamente, aminorar a débeda. Isto non o inventei eu, nin desde logo a miña mente perversa. Dixo vostede. Se vostedes tiran por esa vía para, obviamente, rebaixar a débeda, é, desde logo, ainda máis grave do que pensábamos. Insisto, eu, señora Teniente Alcalde, non lle preguntei se vostedes decidiran gastar 174.000 euros. Volvo a facerlle a pregunta, e insisto que me conteste a interventora se vostedes non queren, que este goberno ten capacidade de gastar máis de 174.000 euros para a Gran Praza neste mandato. Eu asegurolles que non, e que por eso lles falo de que fan auténtico teatro. Auténtico teatro. E insisto, de verdade, eu que nos escoite ten que estar alucinando. É tan difícil que un goberno que se digne diga a débeda que teñen, e que non é a débeda que teñen vostedes persoalmente, é a débeda na que meteron a todos os veciños e veciñas de Lalín. Estamos falando dos cartos públicos. Por lo tanto, o mínimo que se pode dignar un goberno é a dicir, porque que ademais non é ningún secreto, que eso está recollido nos informes de intervención, Por lo tanto, teñan a mínima decencia, insisto, de dicirlle aos veciños e veciñas de Lalín, da súa boca, en canto endebedaron as arcas municipais. E, insisto, permítanlle a interventora que aclare estas cuestións, porque me parecen dunha importancia vital, para que, desde logo, os veciños e veciñas de Lalín teñan información do que se fai e do que non se fai cos seus cartos. E, claro, presumir aquí de que gastan 46 millóns nun ano, a xente que os coiteu debeu alucinar. Moitas gracias. Alba, alguén vos? Teresa, ten a palabra. Bueno, eu sí que me gustaría que tuveran o valor de decir o importe da débeda. Dicíame Rafa ahora que mostrara a solidaridade coa interventora porque non a deixan falar para decir o importe, pero un minuto despois fanlle unha pregunta, entonces sí, non solidarizámonos con ela porque a maneira de amordazala é bestial. E sí que lle teño que dar as gracias, señor alcalde, porque usted reconoceu na súa brillante intervención que eran pésimos xestores. Que o señor alcalde o reconozca ten valor porque dixo que eso se dislumbraba do remanente. Estuveron os máximos remanentes da historia de Lalín sin ter regra de gasto, nin regra de estabilidade, nin nada. Co cual, que vostede o reconozca, a verdade é que de agradecerlle e poñelo en riba da mesa moito máis. E nada, hoxe descubrimos cal vai ser o argumentario de cara ás novas eleccións. O Estado debe nos cartos e a culpa é toda da pandemia. Benvidos á campaña electoral. Grazas. Moitas grazas. Miren, señores da oposición, vostedes, no que toca a xestión, non sei como teñen os arrestos para querer criticarnos a nós. Vostedes que non brillaron precisamente pola súa brillante xestión. Se brillaran pola súa xestión, nós estaríamos na súa bancada e vostedes na nosa. Non o fixeron ben, non o reconocerán, pero non o fixeron ben. Se o fixeran ben, xa lle digo, probablemente nós non estaríamos gobernando agora. E nós non presumimos de ser os mellores do mundo, pero somos uns bons xestores, reconocidos por todos. Ou é que vostedes creen que se pode dinamizar o pobo de Lalín, como fixemos nós, sin gastar un peso? Vostedes creen que pode haber as aldeas de Nadal sin gastar un peso? Houve que meter moitos cartos, pero considerámoslos ben invertidos. Vostedes creen que se pode facer o cocido como fixemos este ano, quitando recursos debaixo das pedras, se non fóramos capaces de... Claro, é que iso, para traer esa vida ao pobo, temos que gastar cartos. Claro, é máis fácil non o facer. E vale a pena? Non. Eu son partidario de gastar cartos
e que sean unha inversión para o povo. E cada euro que invertimos en Lalín, creo que tuvo un retorno importante. E, sin dúbida, para nós, ou eu, polo menos, eu que opino, este mandato foi un mandato donde se fixeron centos e centos e centos de cousas que, obviamente, teñen todas nombres e apellidos e pódense ver. Nos os cartos que gastamos non os levamos para ningún sitio. Os cartos están metidos nas obras ou na dinamización que se fixo do povo. Porque eu recordo que as aldeas de Nadal, no ano deste ano, se mal non recordo, Karen, creo que houve que meter casi 100.000 euros, non? E valeron a pena. E valeron a pena. E valeron a pena porque eu creo que en algunhas cousas poderemos equivocar porque nós non somos infalibles. Pero, ollo, fixemos moitas cousas que nunca antes se fixeran en Lalín. E damos conta do recado. E mire unha cousa, como vostedes empezan ca cantinela da deuda, eu xa lles anuncio aquí o que vou a facer. Vou a poñer todos os datos, absolutamente todos os datos, do que se debe, a quen se lle debe, e do que nos deben a nós, e quen non lo debe, e por qué. E tamén lle vou poñer unha cousa. Voulle poñer, cando chegamos aquí no ano 15, o que tiñemos de deuda encima da mesa, que tamén ten nombre e apellidos. Non, pero claro que vou a facer. Por lo tanto, miren, eu teño a conciencia moi tranquila, porque o que fixemos está aí para ver. E agora tócanos examinarnos. E vostedes dirán unha cousa e nós diremos outra. E os veciños teñen que separar o grau da palla e ver o que escollen. E nós respetarémolo, e respetarémolo todos. Somos, por moito que vostedes digan, uns borxestores. E demostrarémolo. Moitas gracias. Xa lle dixen que vou yo a traer por escrito, non de palabra, por escrito. Pero vostede que pensa, que me vai dirixir vostede a mí o pleno a estas alturas? Bueno, temos que votar este punto, que é o punto 9, vamos a votalo porque dadevos conta que se non faise algo de noite. Estamos votando o punto 9 do modificamento de crédito número 2. Falta un voto por emitir. Mario, falta o noso teu voto. Gracias. Tiñas dúbidas. Votos emitidos 20, si 11, non ningún, e abstencións 9. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 10, Regulamento de Deportividade do Concello de Lalín. Ten a palabra a Tenente Alcalde, Concelleira de Facenda. O regulamento é o convenio. Por nós, sí. Parecevos? Debatimos o punto 10 e 11 xuntos e votámolos por separado. Ten a palabra a Paz, Tenente Alcalde. Bueno, pois, a ver, así moi breve, entonces. O regulamento de productividade, sabedes que regular a productividade que se encontra directamente relacionada ca cantidade e a calidade do traballo realizado por parte tanto do funcionariado como do persoal laboral deste Concello durante un tempo determinado no seu posto de traballo. Entonces, faise necesario contar con un instrumento normativo que permite facelo dun xeito obxectivo e que regule tanto os aspectos como os criterios que van a servir de base para a distribución e que non sea solamente unha decisión arbitraria da persoa que exerza a responsabilidade na área de persoal ou mesmo desde a alcaldía. Poder contar con este reglamento encádrase dentro da política xeral do Concello de Lalín, que está pensada en encamiñar e incrementar os dereitos dos traballadores desta casa, que será o primeiro documento nesta materia que ten o Concello de Lalín. Este documento foi negociado previamente con sindicatos, traéndose ás mesas de negociación sindical,
Ás caldes tamén se lle dou a posibilidade de participar na elaboración dos mesmos. Algúns fixeron aportacións ao longo da súa negociación e, polo tanto, cumplíronse o establecido tanto en darlle traslado como en transparencia neste documento para que todos puderan facer as aportacións que se consideraba. Polo que respecta ao convenio e ao acordo regulador, non é outro que regular as condicións de emprego do conxunto do persoal do Concello de Lalín, tamén afecta tanto ao laboral como ao funcionariado do Concello de Lalín e tamén ao padroado. O padroado cultural tamén se ve recollido neste convenio, neste acordo, donde tanto os deberes como os dereitos dos empregados públicos, polo que se respecta tanto a xornada laboral, vacacións, permisos, licencias, promocións da carreira profesional ou horas de extra, réxime disciplinario, aparece aí todo recollido. Vai a ser, o que se pretende que sea un instrumento básico e imprescindible para a xestión de todo o persoal. Sabedes que o Concello de Lalín xa ten un importante número de traballadores e, polo tanto, o que se pretende é que ese persoal, cada un dentro das súas áreas e das súas responsabilidades, porque teña un funcionamento axeitado e cumplindo o establecido dentro das súas responsabilidades. E pouco máis vos teño que decir, os documentos ustedes vos a vosa disposición xa, entonces entrar nos detalles de cada un deles me parece que non é necesario. Moitas gracias, Paz. Torno para Paco Vilariño, ten a palabra. Bueno, desde logo, cos gran argumentos sexa que respeta o horario e o salario dos traballadores municipais, bueno, pois xa di as claras o que aquí se está aprobando, non faltaría máis. Sí, dísechelo textualmente. Mire, nós no tema da productividade o único que buscan co regulamento é o visto bo da interventora, exclusivamente, para seguir repartindo arbitrariamente os cartos públicos. Levámolo dicindo desde hai anos, non? Que vostedes fan productividades políticas, non productividades, desde logo, baseadas en criterios positivos, nin justificadas en moitos casos, ou subidas escandalosas, como temos denunciado desde o BNG, de 40.000 euros a 4 amigos de vostedes. Isto é o que vostedes entenden por productividade e o que, na realidade, é unha auténtica discriminación entre os traballadores e traballadoras da Casa Municipal. Vostede minte nun tema, clarísimamente. Cando di que se negociou, non é certo. Non é certo. En todo caso, convocouse as mesas, perdón, pero vostedes non tiveron ningún ánimo de chegar a acordos, nin desde logo asumir aportacións que ali lle fixeron. Por iso non diga o que non é certo. Non diga o que non é certo. E do convenio colectivo, mire, o convenio colectivo, claro, non vai entrar nel porque o convenio colectivo é un copia e pega da Lei de Función Pública. Un copia e pega da Lei de Función Pública. Non supón absolutamente ningunha millora aos traballadores, aos empregados públicos. Absolutamente ningunha. Nós aquí preguntámonos para que se contratou unha empresa de Málaga por 47.000 euros para facer un copia e pega. Porque, desde logo, isto é o que vostedes están traendo hoxe aquí. É exclusivamente a Lei de Función Pública. Por lo tanto, mire, nós imos votar en contra destas dúas cuestións porque entendemos que nin isto responde aos intereses dos traballadores e traballadoras e que, desde logo, vostedes, a fan de mellorar a gas a uns poucos, como sempre, non teñen a máis mínima intención. Gracias, señor Vilariño. Turno para Mariluz. Ten a palabra, Mariluz. Boa tarde a todas e a todos. No tema dos repartos de productividade do 2022, onde o reparto foi equitativo a todos os traballadores, onde xa se rompe a idea deste complemento,
entendemos que consideredes precisas unhas bases, unha base de productividade que sempre trae problemas neste Concello desde fai anos. Pero plantexámonos varias dudas. O modo de avaliar a eficacia, dubido que haya consenso, nin que leve suficientes análisis á avaliación das funcións para este suplemento económico. A maiores, hai departamentos que non están descritos dentro desta avaliación, como di o propio secretario no informe. Tamén quero comentar que poñedes unhas bases, uns criterios, un procedimento, unha cuantificación no pago da productividade, pero sempre queda aberta dentro desta avaliación a subxectividade no último criterio, que é o programa de actividades extraordinarias, na que é o propio alcalde o que decide como repartir isto. Sen falar xa dos métodos de avaliación da propia norma, quero comentar cuestións de tempo. Desde que estou aquí, a xente fala de que falta personal, de que hai moitísimo traballo e que non se dá feito. Hai moitísimos procesos que están ralentizados. Polo tanto, non entendo nin sei como se vai facer en pasar unha xestión da productividade anual a unha trimestral. Supoño que parte desta productividade se acabará indo en disponibilidade e en productividade para os que se encargan de xestionar desto. Non é malo ter unha base, pero esa base vai valer únicamente para mellorar o sistema. Despois quero comentar unha cousa que aparece no informe do secretario e que entendo que hai que telo en conta, que nas actas da mesa de negociación sindical que están sin aprobar e sen asinar. Non entendo por que estas actas están sin asinar e gustaríame que mo explicaran. Respecto ao convenio, volve pasar o convenio e o acordo regulador. Creo que volve pasar o mismo, que vos pillou o toro e que se fixo todo rápido e correndo para poder traelas a este pleno. Tamén quero comentar que a entrega da documentación deste punto me parece un batiburrillo sen orden e sentido temporal. Quero que conste neste pleno que unha carpeta con 29 documentos e outros 10 nunha subcarpeta sen relación temporal, pois é complicado moverse entre eles. Como o tempo é moi contado, vou tratar de non demorarme demasiado. Tanto o tema do convenio colectivo como o do acordo regulador vese que está feito moi rápido, hai moitas cousas as que non se lle deron demasiadas voltas. Estamos dicindo todo o tempo, secretario, intervención, que vos axustedes á legislación vixente, cando en moitos puntos non o facedes. Tamén que se refunda o texto do acordo regulador e do convenio colectivo cos seus anexos, que creo que non se chegaron a refundir. Gustaríame guardar este último minuto para dicir que un convenio de traballo feito no ano 2023, onde non se legislou o teletraballo, é antidiluviano. Xa se plantexaba como algo moi importante a regular antes do 2020, pero que despois da pandemia, onde todos vimos as posibilidades, as ventaxas e os inconvenientes que presenta o teletraballo, non nos parece normal que non quede regulado cando se fai este convenio colectivo e este acordo regulador. Ao mesmo tempo tamén é comprensible, porque así o que fai pensar é que cada un, o que se quería era sacar o traballo adiante sin empezar a plantexarse como legislar todo isto. Nada máis que dicir. Gardo, se hai algo máis que dicir para a segunda intervención. Turno para compromiso, quen fala? Ten a palabra Ana Belén. Ben, boa tarde a todas e a todos. Nós non vamos a entrar a debate no que é a aprobación do convenio colectivo, pero sí quero dicir algo en canto ao regulamento da productividade que se trae aquí para a súa aprobación e debate neste pleno. Nada, recordar, como ben decía antes Paz, que o complemento de productividade débese de retribuir en función do grado de interés, iniciativa ou esforzo co que o funcionario ou funcionaria desempeña o seu traballo e o rendemento ou resultado e, evidentemente, por sempre aplicado a través dunhos procedementos fundados nos principios de igualdade, obxectividade e transparencia.
Pois ben, ao largo de todo este mandato, sí que é certo, e creo que todos aquí os que acabamos agora ou estamos intervindo, coincidimos no mesmo en que foi un auténtico espectáculo vendo como se gastaba e despilfarraba o diñeiro dos nosos veciños e veciñas en pagar favores políticos ou ben a retribuir a persoas afíns ao Partido Popular. Polo tanto, se hoxe traen aquí este regulamento para aplicar de productividade neste Concello, o que lle pedimos e exiximos é que, se se vai aprobar, se aplique con criterios obxectivos e como indica a norma e non para uso e disfrute dos seus seguidores e colaboradores. Nada máis. Moitas gracias, Ana Belén. Ten a palabra Teniente Alcalde. Ben, con respecto ao planteado por Bloque Nacionalista, por Paco Vilariño, decirlle que o ánimo deste goberno foi total. Trouxéronse a todas as mesas, douselle a oportunidade, incluso se axustaron as datas da disponibilidade de que cada miembro dos sindicatos podía asistir para que puderan ter presencia, puderan participar e puderan facer as súas aportacións. De que pudera ser a empresa 100 a que está facendo estes documentos e tamén a RPT, pois mire, a única resposta que lle ten é unha licitación pública a cal se podían presentar as empresas que estimasen oportuno e esta empresa foi a que obtuvo a maior puntuación e foi a resultante de levar a cabo todos estes documentos en materia de persoal. Polo que respecta ao Bloque, ao Partido Socialista, Alba, teño que admitir que non lle comprendo, Alba, perdón, Mariluz, non lle comprendo o que usted quixo expoñer. Primeiro decía que íbamos lentos, despois pedíanos máis prisa, non teño resposta para darlle, sinceramente, a súa exposición. E a compromiso, neste caso, a intervención de Ana, pois pediríalle un pouquiño de escrúpulo e respeto aos traballadores desta casa. Creo que, sin lugar a dúbidas, etiquetar aos traballadores si son ou non son de unha ideoloxía política, pois non se lle pode permitir aos traballadores. Estou intervindo, por favor. Aos traballadores desta casa, eu escoiteina. Aos traballadores desta casa se lles identifica pola capacidade e implicación que teñen de traballo, non polas siglas as que poidan representar ou que supostamente queira usted pensar que defenden. Eso sí que non se lle vai a permitir. Este documento da productividade o que trata é sobre todo eso, ter un criterio objetivo para mellorar o funcionamento desta casa, que sin dúbida algunha é o que nos debe de preocupar a todos os que estamos sentados neste salón. Nada máis. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Ben, que vostedes falen de criterios positivos, agora de productividade ou de salarios, a ver, é como mínimo de chiste, non? Cando fai escasos meses, insisto, subironlle 40.000 euros, coa que está caendo 40.000 euros, a 4 traballadores discrecionalmente desta casa. Precisamente do grupo A, dos que máis cobran xa. E precisamente, digo que non se faga tan digna indo contra unha compañeira da corporación, que cumplen o que cumplen. Vale, entón, a ver, non nos falen de transparencia, non nos falen, eu de verdade, o que queiran, eu creo que era un regulamento que fai falta, insisto, eu creo que un regulamento que vostedes precisan, obviamente, para ter o visto bo da interventora, única e exclusivamente, e claro, eu xa sei que por ese importe hai que licitalo, respecto aos gastos de 47.000 euros que vostedes meteron nesto. Eu non lle estou dicindo que se licitara ou non esta empresa de Málaga. O que estou dicindo que o traballo desta empresa deixa moito que desexar e, obviamente, o que vostedes recepcionan e asumen como propio.
porque é un copia e pega, insisto, da Lei de Función Pública. Díganme vostedes unha soa cuestión que lle millore este convenio colectivo que aproban. Un convenio colectivo, obviamente, ten que ser ambicioso e os convenios que teñen as institucións o que buscan é sempre mellorar as condicións que xa de por sí teñen os traballadores e traballadoras da casa. Neste, dígame unha soa cousa na que melloren. Absolutamente nada. Xa é o que teñen. Xa é o que teñen. Vostede, incluso, na súa primeira intervención admitiuno cando di, bueno, non se lle toca o salario nin horario, home, faltaría máis. Igual ese é o logro que vostedes queren vender, non? Por lo tanto, bueno, eu creo que é todo o contrario do que se debía buscar, todo o contrario, incluso, do que anunciaron, e vostedes, insisto, sabemos como as gastan. Eu tamén, non, isto non lle vou dicir, xa lle direi nas próximas semanas. Pero, insisto, o dos 40.000 euros, teñen hoxe a oportunidade aquí de explicalo, porque, desde logo, é completamente inasumible que se faga discrecionalmente unha subida deste tipo. Moitas gracias. Turno para Mariluz. Sóbranme 2 minutos. Falei de teletraballo, de que hai que refundir os textos según os informes de Secretaría de Intervención, de que non están firmadas as actas, de que non se axusta a legislación vixente según o secretario e a interventora, da subxectividade da valoración da productividade. E o único que escoitou usted, escoitouno mal, que foi que non metín prisa. Entendeume mal. Eu o que dixen é que o fixestes con prisa. Nada máis. Moitas gracias. Turno para Ana Belén. Turno para Rafael Cuña. Que non tiña pensado intervir, pero como a señora tenente de alcalde se dirixiu a miña compañeira reprochandolle de xeito absolutamente artificial o que dixo con respecto aos traballadores desta casa, eu animo, e non iba a facer, pero bueno, facer, cada un ten a súa estrategia de campaña e o respeto de todo o mundo, animo aos lalinenses a que veñan algún tipo de, se o permite o goberno, de xornada de portas abertas ao Concello e que identifiquen cantas persoas hai na foto que fixo outro día o Partido Popular e cantos hai traballando aquí. Hainos de todas as edades, con pelos de todos os colores, hai absolutamente de todo. Xente que acaba de entrar aquí a traballar, están ali os seus pais, están ali eles mesmos, etcétera, etcétera, etcétera. E tal o despiporre e o despropósito do que fan vostedes coa política laboral aquí hai anos que é absolutamente intolerable, señora tenente de alcalde. Porque vostede tivo os arrestos de dirixirse á miña compañeira artificialmente, insisto, botándolle en cara algo que non dixo ela, pero que eu sí afirmo, que non iba a afirmar, pero sí afirmo, porque eu entendo que todo o mundo ten que comer e ten que vivir. Hai xente que se vende tamén por un plato de lentellas, xente que iba en outras listas e de repente aparece en determinado tipo de fotos. Eu non quero un lalín así, xa lle digo. Eu quero un lalín de exactamente as mesmas oportunidades para todo o mundo. Que hai quen o merece tamén, quero decir, non é o 100% en absoluto, quede ben claro. Pero que así, eu animo unha xornada de portas abertas e que vayan os lalinenses polos diferentes departamentos desta casa e a ver se identifican a xente que salen esas fotos con pupitres nos que están sentados facendo non sei que. Seguramente o seu traballo é ben, non o poño en dúbida. Pero as coincidencias a veces son demasiado rayantes no intolerable. Moitas gracias. Ben, queren buscar o pau po lombo e van a topar. Vostedes que nos acusen a nós de mala praxis na política laboral e de traca. Señor Vilariño, vostedes contrataron un RPT por 18.000 euros, non se fixo o seu goberno. Non se fixo absolutamente nada e pagaronse incluso algunhas facturas e outras que xa non vou entrar neso porque realmente é un tema que xa aclaramos suficientemente. Pero nós sacamos un concurso público e ganou unha empresa de Málaga. Claro, ganou nunha empresa de Málaga, un concurso público, unha empresa que nós non conocíamos nada. E fixo un RPT, e fixo un convenio, e fixo todo o que se traemos aquí, dúas cousas que traemos aquí, falta RPT, e creo que o fixo bastante ben. Que ocorre? Que outra cousa é que non este a gusto de todos. Mire,
Vostedes confunden o tema laboral co que lles conta o seu sindicato. E o seu sindicato ten... O seu sindicato... A ver, por favor, a ver, eu deixolle dicir, mire, vostedes poden dicir... A ver, bueno, déixeme... A ver, mire, teñen vostedes moito respeto, a que non está aquí, sí. Hai que ter morro, hai que ter morro. Miren, no tema laboral, vostedes non nos poden dar clase de nada, señor Vilariño, de nada. E a CIGA tampouco. Que ocorre? Que como hai eleccións municipales, pois hoxe convoca unha administración, teñen todo o dereito do mundo. E manipulan a uns cuantos traballadores que é moi respetable, cada un opina como lle dá a gana, opinan como lle dá a gana, opinan o que lle dá a gana, por favor. A ver, perdóneme, eu fago o que estiman oportuno. A ver, vostede interveu. A ver, señor Vilariño, estou intervindo eu, e ten que ser respetuoso, e deixarme dicir o que me dá a gana. Eu estou, a ver, por favor, estou dicindo, a ver, por favor, señor Vilariño, eu pídolle respeto e non me interrumpa, por favor. Non me interrumpa, por favor. Eu podo dicir o que estime oportuno, como vostede. O que pasa é que vostede... Eu podo dicir o que estimo oportuno, que son responsable co que digo. Eu son responsable co que digo. Eu respondo do que digo. Por lo tanto, deixeseme de historias que aquí nos conocemos todos. A ver, mire, quéreme deixar intervir. Mire, vostede interveu e dixo unha serie de cousas que eu non estou de acordo. Por... A ver, quéreme deixar intervir. Pero quéreme deixar intervir. Pois, por favor, pídolle respeto, déixeme intervir. Pero déixeme intervir. Despois, a ver, eu escoitei na vostede. Ahora tócame cerrar a min, déixeme dicir o que eu estimo oportuno. Pero vamos a ver, é que para iso tiña que ser o alcalde, vostede en vez de eu. Entón dirixía vostede os debates. Pero é que é increíble. A ver, mire, a ver, vai me deixar intervir ou non? Vai deixar de interrumpirme ou non? Eu deixei a vostede dicir o que quixo. Vostede díxeme dicir a min o que quixo, o que quero, que estamos na democracia, por favor. Entón, estamos en democracia, usted digo o que quere, e eu digo o que quere, e cada un responde do que di. Eu digo que vostedes non nos dan clase para nada, en materia laboral, por moito que vostedes o crean. E mire, todo o mundo ten direito a manifestarse. E o que vai, claro que vai porque quere, faltaría máis. Hasta aí podíamos chegar. Eu non digo que foran forzados, ni moito menos, foron porque quixeron, faltaría máis. Pero eu que digo é que a CIGA, no tema laboral, está engañando sistemáticamente o que aquí se fala nas mesas de negociación. Porque, mire, hai outro sindicato que está tamén nas mesas e que terá algo que dicir. Sabe por qué? Porque está como están os outros sindicatos. Por lo tanto, mire, o que dixo, vostede fala por boca da CIGA, e eu respeto, pero non o comparto, porque, mire, aquí, cando hai as mesas sindicales, está a CIGA, está a Comisións, están outros. Os que teñen representación aquí, fundamentalmente, son a CIGA e Comisións. Vale, pois están aquí outros sindicatos tamén que están na mesa. E todo o que se fixo aquí, fíxose absolutamente como procede de acordo ca norma en vigor. É que vostede diga que se lle paga unha empresa de Málaga 40.000 euros, unha empresa que ganou un concurso público que eu non coñecía de nada, nin sei quen era, pero que fixo o seu traballo o mellor que soupo, e nós agora podemos asumilo como propio ou non, pero é que é así, as reglas do xogo son así. Non me diga vostede que eu teño que bailarlle o son do que me marca a CIGA, porque non estou de acordo. Non estou de acordo. Vostedes non son exemplo de nada en materia laboral. E o que dicen é mentira, sencillamente mentira. Mire, esta empresa temos feita, nós tiñamos un compromiso neste mandato. Está acabando o mandato e temos un convenio colectivo
para aprobar, que melloran, non se perxudica a ninguén, só melloran os traballadores da casa, só. Eu podía dicir no que, levaríame media hora, porque melloran en todo, non se perxudican en nada. Temos un reglamento de deportividade que non fomos capaces de facelos hasta agora, xa nos gustaría haberlo feito antes, e que vamos a aprobar. E temos un RPT que estamos, obviamente, dando as últimas pinceladas para sacala adiante. E aseguro que a nosa intención é sacala. Sacarémola ou non? Non o sei, pero a nosa intención é sacala. Entón, mire unha cousa. Eu son o primeiro que moitas veces, co que nos propón a empresa, non estou de acordo desde o meu punto de vista. Pero é que a normativa é a que é. Ou é que a fixen eu a normativa. Ou é que vostede pensa que algúns postos de traballo que hai e que teñen unha remuneración X que se de min dependera sería desa maneira ou doutra. Non, porque eu non son un jurista e non son un xurista e non son capaz de dirimilo. Pero a min dinme que é así, eu contrasto con outros xurídicos e se me din que é así, non me queda máis remedio que ou non aprobalo ou aprobalo. Por tanto, mire, eu sei que vostedes que están ampliamente sindicalizados teñen unha visión moi torticera do que é a realidade. E eu respeto-a, pero non a comparto para nada. E mire, a mentira ten as patas moi cortas. A mentira ten a pata moi cortas. E nós, en materia laboral, fixemos moitas cousas durante estes 4 anos. Non a gusto de todos, por suposto. É imposible, porque cada un faría a súa propia RPT, poñendo del de puñetera madre e deixando o resto como lle que tocara. Esa é como farían... Esa é como farían... Non que eu non estou nese RPT, están os funcionarios, non estou eu. E se estuvera, aseguro que non poñería para min máis soldo que me correspondería. Por lo tanto, é unha realidade. Por lo tanto, dígalle que, eu sintindo moito, dígalle que eu reúnome con eles aquí, pero unha cousa é a mesa sindical e outra cousa depois é o que se di. Hombre, claro. Estamos debatindo 2 puntos, non é, por lo tanto, tamén, aínda que... De acordo, de acordo. Vamos votar o reglamento de deportividade, que por primeira vez na historia vai haber un reglamento de deportividade. O mellor non é ideal, pero vai haber un reglamento de deportividade. Votamos. Se votamos, se gana a votación, claro. Votos emitidos 20, a favor 11, abstencións 8, no 1. Queda aprobado por maioría. Vamos co punto 11, convenio colectivo, acordo regulador de persoal do Concello de Lalín. Votamos. Votos emitidos 20, a favor 11, abstención 8 e non 1. Queda aprobado por maioría. Punto 12. Moción do Grupo de Goberno relativa ao apoio auspiciado polo Concello de Lalín de máis de 40 colectivos para exixir a aplicación con carácter inmediato das medidas para a rebaixa de peaxe a P53. Ben, o día que presentamos a moción o 16 de marzo eran máis de 40 colectivos os que apoiaban a petición de xusta e necesaria de que a P53 tuvera unhas bonificacións parecidas aos da P9. O Bloque Nacionalista Galego presentou unha moción a través de Néstor Rego en Madrid que foi rexeitada no Congreso. O Partido Popular presentou outra, mellor, supónse, mellor dirixida e foi aprobada cos votos a favor de os partidos, o Partido Popular, os nacionalistas. Nós votamos con quen sexa bo para Lalín e con quen sexa bo para Galicia e para España. E para España. Ben, votamos a moción non, a proposta do Partido Popular foi aprobada por ampla maioría, os votos a favor dos nacionalistas, do PP e máis de abstención de Podemos e do PSOE. Iso quere dicir que aprobouse unha proposta do PP de instar
instar ao Goberno do Estado a que poña as mesmas bonificacións na P9 que na P5, perdón, as mesmas bonificacións na P53 que na P9. Ese é o que se aprobou. Pero teño que dicir que eso pa pouco vale. É como cando quere sacar o BNG peito co tema do carné de conducir. Hoxe é exactamente igual. É un canto ao sol. É un canto ao sol. Sí, porque agarran. A ver, Paco, eu pídoche, pero vamos a ver, non me podes estar interrompindo constantemente, porque eu, cando ti falas, escoitote con, aínda que non me guste o que dis, estou con respeto, oíndote, e ti estás me interrompindo constantemente, e non hai dereito. Despois decides que eu que son un abusón, si, abusades vos de min, que me zurrades e que me manipulades como se fora un títere, e non o son. Entón, por favor, eu estou intervindo, e non deixeme argumentar. O BNG pensa que conseguiu os carnés de poder facer aquí os carnés de conducir. Tururú, tararí que te vi, ojalá, aplaudiríalle cas orellas. Mire, se intentei no eu desde hai moitos anos. E fixe, mire que non fixen xestións. As xestións esas non hai que facelas no Parlamento, que tamén. As xestións hai que facelo ca DGT, a Dirección Xeral de Tráfico. Que ali foi onde fun eu falar ca María Seguí. E me dixeron textualmente que non querían ampliar máis. Dixéronmo textualmente, e fun unha vez, dúas, tres, catro, con gobernos do PSOE e con gobernos do PP, e fun a fonte, non fun aos arredalos, non fun a periferia, non, eu fun a fonte directamente, que é a DXT a que o ten que facer. Non lle fai falta que o inste ninguén, se o quere facer a DXT. O resto é un canto ao sol. A proposta do PP é unha boa proposta, que polo menos o Parlamento da Nación inste ao Ministerio a poñer eso. Pero deso a que o poña hai un abismo. Porque sabe que vai a ocurrir agora, señor Vilariño? Que a DXT vai a ocurrir que vai a agarrar e fazer un informe dicindo que non procede. Entón, a instancia que fai o Parlamento a DGT quedan auga de borraxas. Vale, ese é o que vai pasar. Porque xa me pasou a min no ano 10. Por lo tanto, vai pasar exactamente igual. Bueno, pois, agora ven a parte que quero explicar. Como hai unha proposta onde o PSOE, o Bloque, votoulle en contra, pero o PP estúvose, e máis Podemos tamén se estuvo, hai unha posibilidade de que o poidan admitir. Eso sempre hai. Como no carné de conducir. Hai unha posibilidade? Claro que hai. Pero mire, unha cousa. Nós queremos ir máis alá. Por eso xuntamos 40 colectivos, agora xa son 60, e todos estamos recibindo todos os días novas adhesións. Hai entidades empresariais, AED, está sobre todo o sector do transporte, mercadorías, taxi, transporte de viaxeiros, grúas, transportistas do carbón, metalúrxicas. Metemos aquí todo o que queixo apoiar para intentar facer un grupo de presión para poder conseguir que a AP53 teña a mesma bonificación, non millores, as mesmas que ten a AP9. E para iso o Goberno ten que negociar con a CEGA e poñer encima da mesa 3 millóns e pico de euros cada ano. E creemos que é de xustiza. E por aí vamos tirar. Entón, ora, hai un acordo plenario nese sentido, hai un acordo do Congreso pedindo eso, sí. Pero nós agora o que queremos é dicirlle ao Ministerio que, por favor, que ten que aceptalo. E por eso estamos nesta operación. Esta operación cadra nunha época mala, porque agora estamos en época electoral, e xe lles digo que vou non a paralizala, pero sí que vou a esperar a que pase o día 28. Entón, nós agora estamos recollendo firmas, os colectivos están recollendo firmas, e cando as teñamos, xa despois do día 28, as mandaremos ao Ministerio, tamén á Xunta de Galicia, para conseguir, entre todos, que nos fagan caso e que nos apliquen a AP53 as mesmas bonificacións que a AP9. Porque, senón, non se conseguirán. Porque quen ten que poñer os cartos é o Ministerio, igual que para o carné de conducir que teñen que facer, teñen que poñer encima da mesa máis de 3 millóns de euros. Nesta primeira intervención, nada máis. Turno para Francisco Vilariño. Ben, vexo moi obsesionado co BNG, se para defender unha proposta para rebaixar esta autoestrada dos seus 5 minutos intervén máis de 3,5 en falar do tema dos exames de conducir, desde logo denota cal é a súa preocupación e, sobre todo, que lonxe de alegrarse dese acordo a vostedes fastidialle. A diferencia do que outros facemos cando se consiguen cousas para alín.
E, en todo caso, sitúaos no que son, que só son capaces de ver as cousas en clave partidarias e non en clave de interés xeral. E é unha forma moi mezquina que teñen vostedes de entender a política. Prefiren, como fixeron cando nos gobernamos, cortarlle o grifo aos veciños e veciños de Lalín, se iso lle vai en beneficio de vostedes, e non, desde logo, en beneficio dos veciños e veciñas. Nós, desde logo, imos seguir traballando en dirección contraria. Mire, neste tema, primeiro, imos votar a favor, como sempre fixemos. Segundo, teñen máis cara que espalda. Máis cara que espalda. Que vostedes se arroguen algo respecto a esta autoestrada e ter máis cara que espalda. Eu fago as seguinte preguntas, porque non lle vou entrar xa no xogo. Non lle vou, de verdade, négome a entrarlle no xogo a vostedes, do que é única e exclusivamente unha clave electoral que ainda agora quere vostede dicir que non. Que fai un funcionario desta casa, un laboral, recollendo sinaturas e, obviamente, saindo nas fotos do Partido Popular? Eu entendo que isto non é do Partido Popular, entendo que é unha iniciativa do Concello, se non desmíntame. Que fai James Sosa recollendo sinaturas na mesa oficial? Pregunto se isto... Vostedes utilizan descaradamente a institución para as súas miserias. E lle fago máis preguntas, por iso non lle entro trapo nesta moción. Quen sacou as condicións nas que se está explotando esta autoestrada? Quen? Que partido? Quen prorrogou 40 anos máis a explotación a unha empresa privada desta autoestrada? Quen non fixo absolutamente, quen non fixo absolutamente nada cando gobernou en Madrid, que é onde se decide e onde hai que actuar como vostedes agora piden? E quen votou sistemáticamente, cando gobernou en Madrid, en contra das iniciativas que o BNG presentou, tanto como ustedes como co PSOE, para rebaixar esta autoestrada? E todas estas respostas teñen, todas estas preguntas, teñen unha única resposta: o Partido Popular. Por lo tanto, que vostedes digan que non buscan electoralismo honesto, de verdade, é dolor á vista ver o uso que vostedes están facendo deste tema, cando son os responsables máximos, exactamente agora co PSOE. Pero vostedes que teñan as narices de intentar orquestar unha campaña onde lles importa cero a autoestrada, cero, porque nunca fixeron nada para rebaixala, nunca, e a diferencia deso, subírona sistemáticamente, e que aínda teñan as narices de botarse a bandeira da autoestrada, de verdade que vostedes valen pa todo. En política de vostedes, de verdade, hoxe digo unha cousa, mañá outra e ni me ruborizo. Pero manda, carai, que tratedes así os veciños e veciñas de Lalín. Pero por que non a rebaixachedes cando gobernachedes vos? Ou por que votachedes en contra de todas as propostas que o BNG presentou para rebaixala? O que só existe autoestrada, ou autoestrada só un problema cando vos sodes oposición. E se sodes goberno non hai ningún problema. Seguimos subindo, hai vía. E utilizar esta institución para facer campaña electoral, pero a vos parecevos normal. Eu, de verdade, penso que este tema, como quedou demostrado na súa argumentación anterior, importa-vos cero, absolutamente cero. O único que vos interesa é a ver se dades desgastado algo o goberno de Madrid e así se dades incluso tido algún botiño máis. Pero o problema creáchedelo e o mantivéchedes vos. Moitas gracias, señor Vilariño. Pareceme moi ben, pero creo que non está falando de realidade e, sobre todo, a documentación que ten a mala. Quen falta por parte do PSOE? Porque eu non sei onde sacas os 40 anos de prórroga. Eu creo que non, creo que estás equivocado, confunde la KP9, eu creo, non o sei, vou non comprobar. Por eso, pero eu vou non comprobar, a nosa creo que non ten ninguna prórroga, nin falta que lle fai, creo que ten 70 anos. Bueno, pero non ten ninguna prórroga, e dixeches 40 anos de prórroga. Alba, ten a palabra.
Ben, bueno, pois estamos aquí ante a dose mensual de ataques e de intentar desacreditar o Partido Socialista e a Pedro Sánchez en concreto. Xa pasaron por este pleno nos últimos anos un cento de ataques ao Goberno Central, mocións que reprobaban o Goberno porque non iban chegar os fondos europeos, o cal queda completamente desacreditado e é totalmente falso, porque ademais levamos toda a tarde falando de fondos europeos prácticamente. Viñeron reprobacións a ministros, dos cales logo nos chegaron 6 millóns para a luminaria, do que tanto presumimos. Viñeron reprobacións a ministros, contra a lei do benestar animal, porque a algún concelleiro non lle gustaba iso de proteger aos animais. Viñeron tamén mocións dentro do Departamento de Medio Ambiente por un concelleiro que eu creo que está obsesionado coa oposición, sobre todo nas redes sociais, que todos os días nos dedica a algún post ou algo deso. E esta moción era das queimas, que, por certo, se seguen a facer con normalidade porque a competencia non era do Goberno do Estado, non? E hoxe toca a sesión AP53. Bueno, pois a AP53, nós aquí vamos dicir que a rebaixa da peaxe é unha demanda xusta e, ademais, é unha necesidade tanto para o noso tecido industrial como para os nosos veciños e veciñas. Creo que todos os que estamos aquí sentados e todos os membros da oposición e incluso do Goberno estamos a pensar o mismo, non creo que haxa ninguén que pense algo distinto e todos nos debemos ao pobo, aínda que con unha serie de diferencias. Pretenden con isto seguramente comprometernos e comprometer o noso voto, porque o PSOE é o partido que está gobernando en Madrid, pero con nós toparon. Nós estaremos sempre do lado dos veciños e veciñas, nós vamos estar sempre do lado dos seus intereses, porque os seus intereses son os nosos intereses, non hai outros. E, por suposto, nós vamos lle votar a favor. A mí non me caen os anéis, nin nos doen prendas votarlle a favor dunha iniciativa ainda que vai en contra do Goberno Central. Loitaremos por isto, tanto estemos na oposición como estando no Goberno. E tanto é así que a primeira moción, cando entrou a gobernar Pedro Sánchez no ano 2018, que aquí gobernaba co tripartito, foi reclamar isto mesmo. En canto á súa actuación, a actuación do Partido Popular neste mesmo eido, pois é, eu creo que lamentable, cínica e, ademais, que se están rindo da veciñanza. E por que digo isto? Primeiro porque Avelino dixo fai pouco nun pleno que Pedro Sánchez ia subir un 8% a autopista, o prezo da autopista aos lalinenses. E isto non é máis que unha aldraxe, o prezo da autopista non é máis que unha aldraxe auspiciada polo PP. O ardor guerrero dese que fala o alcalde cando quere, só lle acorda cando ou hai eleccións á vista ou cando non goberna o PP en Madrid. Ou acaso cando se aprobou a concesión desta autopista non estaba gobernando o PP, pero é que gobernaba Madrid e gobernaba na Xunta tamén, e aquí tamén. E, ademais, esta concesión fíxose a sabendas de que ia levaron os precios abusivos e contemplando revisións extraordinarias tendo en conta o IPC. E iso é o que está a pasar agora, nin máis nin menos. E que fixeron mentres gobernou o PP en Madrid? E que fixeron mentres o alcalde estaba sentado no Senado? Digo eu, nada. Cantas mocións trouxeron sendo oposición en Lalín? Ninguna. E digo eu por qué? Porque en Madrid gobernaba o PP. E agora veñen pedindo firmas, e isto é esperpéntico, porque estamos a 2 meses das eleccións. Evidentemente, o fin é o que é. E a mí, que xa saben que me gusta moito eso da hemeroteca, pois fonme buscar algo na hemeroteca, non? E encontreime con cousas como que no ano 2016 o alcalde, falando nun pleno da posible cesión da AP53, dicía que isto era o canto ao sol. E cito textualmente: o Ministerio non ten incumbente en transferirlle á Xunta a autopista, pero os asesores xurídicos do Ministerio dinlle que non é posible porque para iso habería que condonar os 60 millóns de euros que puxeron para a súa financiación e isto non o van facer. Polo tanto, é un canto ao sol. No mesmo pleno dicía que solicitar a supresión da peaxe era algo cínico e tamén dicía que o Ministerio do Partido Popular non tivo sensibilidade con Galicia cando se fixo a autopista. Non sei se cambiou de opinión. Dende a nosa bancada, dende o PSOE, seguiremos traballando pola rebaixa da autopista, dende o Goberno, dende a oposición, estemos donde estemos, porque é unha injustiza, porque ademais lastra as nosas empresas e afectalle a nosa veciñanza. E porque loitar por iso, ademais, é a nosa responsabilidade e é o noso compromiso e o noso deber coa veciñanza. A man tendida, conten con nós, pero iso sí, un pouquiño máis de coherencia, por favor. Gracias, señora Alba. Ten a palabra Rafael Cuíña. Bueno, un minuto, porque é un tema máis que manido. O compromiso anuncia o voto a favor, anuncia que nas próximas 10 mocións que veñan con este tema tamén imos a votar habitualmente a favor. É certo que un grupo de militantes de compromiso, entre os que estábamos varios
dos que estamos aquí o día de feira fomos a firmar ali. Estaba Pablo, que é un concelleiro que respetamos e valoramos. Ademais, sí que nos sorprendeu despois a presencia do referente intelectual local do Partido Popular, contra o que nada temos. Eu, a verdade, que pensei que a mellor estaba ali con exemplares de Los secretos que esconde tu mirada, e entón achegueime por si mo podía firmar, pero non, estaba recollendo en un stand oficial do Concello de Lalín pois firmas para a P53, o cal me sorprende bastante. E ademais, no futuro, en calquera circunstancia, compromiso vai estar a favor, que consideramos que é un tema neurálxico para os próximos anos. Si quero decir que o anterior presidente da Xunta e agora o que hoxe criticaba a visita, o sea, que non estaba Pedro Sánchez con a inauguración dos guerreros de Xi'an mentre estaba entrevistando co primeiro ministro chino. Alberto Núñez Feijóo dixo que cando en Galicia había un conselleiro de Lalín gobernaba o PP no Estado e gobernaba o Partido Popular en Lalín, as cousas iban mellor. Aquí gobernou Rajoy. Iban ben. Aquí gobernou ao mesmo tempo Mariano Rajoy, estando na Xunta Román Rodríguez, e vostede mesmo de alcalde, e aquí non dimos un paso efectivo en este sentido en ninguna circunstancia. E si é certo que ten que deixar de ser xa un ardid electoral en función de quen goberne, porque é moi aburrido. É francamente aburrido. Eu creo que é un pouco rirse dos cidadáns. E pódense xuntar 40, 60, 80, 200 colectivos que seguimos nas mesmas. Eu auguro que nos próximos anos volverán mocións con esta cuestión e seguiremos sin ningún tipo de solución. Nada máis. Moi ben. O movimento demostrase andando e, polo tanto, ladran luego cabalgamos. Eu xa sei que cando hai unha corporación como esta, donde hai un goberno e 3 partidos da oposición, encima nós somos xenerosos a todos os niveles, por moito que digades o contrario, e tedes o mesmo altofalante, vós, cada un dos 3, ca nós, obviamente somos 1 contra 3. Bueno, entón é normal, vós falades 3 veces, imaginábamos este tema, vós tedes en intervención 15 minutos e nós temos 5 minutos. E iso é o que ocorre. Entón, que ocorre? Que, claro, que vostedes, cando nos queren criticar, son 3 a criticarnos da mesma cousa, e queren tecer unha madeixa e pensan que poden facer do torto direito. Señor Vilaruxo, bueno, a ver, señor Vilariño, déixeme falar, ó. Se déixeme falar, é que estáme correndo o tempo. Estáme correndo o tempo e non me podo correr, porque senón teño que atender ao que usted me está dicindo. Estáme correndo o tempo, e como me está correndo o tempo, pois, a ver, vostedes, agora que son oposición, falan 3 e nos falan 1, e pensa que porque falan 3 teñen máis razón, e non. Vou reunir o tempo, se me deixa de falar. Porque faledes 3 e nos 1, non tedes máis razón. Señor Vilariño, digan o que digan, eu estou convencido de que isto é un elemento de presión para que o Ministerio faga caso, se cadra, desa petición. Alba, os argumentarios preparados polos partidos son todos iguales, incluídos nosos. Obviamente vese cando un fala con conocimiento de causa de moto propio, a cando lle poñen un guión encima da mesa que o mesmo fala de chur, hasta podo falar de física cuántica, e non teño nin idea. Pero se me poñen aquí, leo. Ao mellor non lle poño os acentos no sitio adecuado, ou ao mellor non lle poño as paradiñas no sitio adecuado. Pero fago, leo, e fago de física cuántica. Entón, mire, eses argumentarios de partido, mire, vostedes criticaban a min, o ilustre eurodiputado que tedes, criticaban a min, cando eu estaba no Senado, porque cobraba non sei canto, e non facía nada por Lalín nestas cousas. E podenme dicir unha iniciativa que fixera el cobrando 3 veces o que cobraba eu como senador. El cobra 3 veces o que cobraba eu como senador. E podenme dicir unha iniciativa destes 4 anos que tuvera que ver con Lalín, e non vir dar aquí unha roda de prensa e dicir que o que fixemos nós, sachándonos, como quen que era un logro do PSOE, hai que fastidiarse. O sea que aquí o do IDAI resulta que é un logro do PSOE e eu non me enterei. Resulta que a Praza de Abastos é un logro do PSOE e eu non me enterei. Resulta que o que nos dá a Diputación para o Riazpón é un logro do PSOE e eu non me enterei. Oiga,
A ver, non se pode ter un morro tan infinito. Dígalle ao señor eurodiputado que a ver que gestión fixen en Europa para con Lalín. Para con Lalín. E reclamábaseme, vouche dar agora a voz, tranquila, reclamábame a min, cando eu era senador, a ver que había feito, que cobraba 5.000 euros. Que cobraba, sei que 5.000 euros. E a ver que había feito por Lalín. Creo que el me multiplica por 3. E fago eu a mesma pregunta que me facía a min. Así que as hemerotecas valen, Alba, xusto para iso. Ti que reclamabas as hemerotecas, valen para iso. Reclamo o que me dicía a min Nicolás González cando eu estaba no Senado. Recordo, e vai a hemeroteca e busco. Señor Vilariño, ten a palabra, segundo turno. Segundo turno. Vale. Pois entón vamos si queres. a votala. Vamos a votala. Alba, eso dicía el de min, Rafa tamén, pero era máis comedido. Rafa tamén o dicía, pero era máis comedido. O de que eu cobraba no Senado é que non facía nada por ali. Pero poña para acabar. Si estamos votando. Pero como estamos votando? Eu cobraba do Senado como todos os senadores. Pois moitas gracias por votar a favor. Hasta Paco Vilariño nos vota a favor. O Demo rompeu unha perna. O can, cuidado. O Demo rompeu unha perna. Falta un voto. Non, xa estamos, a que me dela marchou. Votos emitidos 19, a favor 19, queda aprobado por unanimidade. Imos co punto seguinte, moción de compromiso solicitando que o alcalde de explicación sobre o proxecto de rehabilitación da área urbana de interés patrimonial cultural de don Ramiro e da posta en valor do seu castro. Ten a palabra o señor Rafa. Moi ben. Este é un tema que nos importa especialmente a compromiso porque se dirixeron a nós moitos veciños e veciñas de don Ramiro pedíndonos información ao respecto de como está esta área de rehabilitación con fondos EDUSI conseguidos polo goberno anterior, cun proxecto do goberno anterior que o actual goberno do Partido Popular dixo ampliar coa compra de algunhas casas e incluso poñendo en valor o castro. Cuestión da que non temos ningún avance ni ningún coñecemento a día de hoxe. Eu facendo unha cronoloxía rápida en hemeroteca do que o Partido Popular a base de titulares, porque insisto que é un goberno que vive a base de titulares fixo durante estes 4 anos, digo que o proxecto a finais do ano 2020 o Concello anunciou que xa se ian activar as obras de rehabilitación. Posteriormente, en abril do 21, asegurou que o proxecto ia sair a concurso en semanas. En decembro dese mesmo ano, augurou que os traballos estarían rematados a finais de 2022. A finais de 2022, o señor Crespo reuniuse cos veciños e asegurou que as obras empezarían en xaneiro. En marzo de 2023, o goberno de Crespo di que garante que esta rehabilitación se vai facer antes do 31 de dezembro e vemos como sacan a licitación unha pequena parte que en absoluto garante, se se cumplen os plazos, de que poida estar executado en tempo e forma o 100% desta obra. E a min me gustaríame, en nome de moitos veciños e veciñas de don Ramiro que se dirixeron a min, porque o que acabo de decir é indiscutible, porque están nas hemerotecas, como diría Mouriño, por qué? Por que de xeito reiterado vostedes se achegaron aos veciños de don Ramiro asegurándolles unha e outra vez que ia comenzar este proxecto de rehabilitación e nunca comeza? Porque van no mes de outubro aí nada e aseguran que vai comenzar no mes de xaneiro. Por que non lles din que vai comenzar unha pequena parte, pero non todo, por unha cuestión de xestión de fondos que non foron capaces de facer? E eu o que pregunto é, a vostedes isto parecelles normal? É dicir, non estamos falando de unha vez que pudo haber algún tipo de dificultade, non. Estamos falando que hai sucesivos anuncios en diferentes anos de comenzar esta obra. Vostedes teñen, políticamente falando, e unha vez que a alcaldesa de barrio, digamos, que asume, non me quero extralimitar, asume, digamos, o que todos entendemos en esta sala, esta caladiña ante este tipo de cuestións, todos sabemos por qué. Parecelles normal? Teñen algo políticamente contra esta parroquia? O digo absolutamente, en serio, en termos políticos. Houve algún motivo para que sexa a última parroquia na que un proxecto tan importante e determinante para o seu futuro a día de hoxe este aínda no aire? Señor Crespo,
ten que haber unha resposta para que vostede fixese, porque fixo vostede personalmente xunto coa tenente de alcalde todos estes anuncios todos estes anos, e atopámonos que a 2 meses das eleccións anuncian unha licitación dunha pequena parte e aseguran que isto vai estar feito a finais de ano e xustificado para que poida ser aceptado polos fondos europeos e por Europa. Do mesmo xeito que tamén anunciaron que iban comenzar agora as obras do patio infantil do Xesús Golmar e tamén andan dicindo ya aos profesores que van a intentar que teñan agora para o último mandato. É que permanentemente o anuncio do anuncio, a propaganda, é un goberno de propaganda e de infografías. Na súa intervención, eu agradezcolle que me explique, que lle explique ao pobo de Lalín, aquí no pleno, que é o que representamos nós aos veciños e veciñas, por qué? Por que todos estes anuncios e por que todos estes incumprimentos? E se é certo ou non que no mes de outubro, a última vez que estivo cos veciños e veciñas, anunciouse que iba a comenzar xa en xaneiro e, como é evidente, incumpriu. Por que? E cando foi vostede ali, de novo, a decir teño que incumprir e, polo tanto, saberemos cando o facemos? Por que se dedican á propaganda e estar permanentemente anunciando o que logo non fan? Insisto que eu entendo que pode pasar por diferentes circunstancias, como pasou no CIS un parón de 3 meses, que, por certo, tiven que desvelar eu, porque vostedes calaban con ese tema, ou tiven que desvelar que o CIS había un novo retraso porque hai problemas precisamente con o novo sistema de climatoloxía, que é un avance, teño que decirlo, pero que hai novamente queda esta cuestión adiada. Por que, señor Crespo? En estas eleccións vai explicar aos veciños de Don Ramiro por que lles mentiu, non digo de mala fe, sino os motivos polos que non lles contou a realidade da rehabilitación dun proxecto tan importante e, insisto, conseguido con cartos do goberno anterior, atacase un solo problema despois, como vimos na avenida Xosé Cuíña, e xa pasará a ser culpa, como non, do goberno anterior. Moitas gracias. Quedamos en que as mocións e o turno de intervención, as posicións son 5 minutos e despois 3 minutos cada un. E despois non hai turno de réplica. Turno para Paco Vilariño, 3 minutos. Turno para Paco Vilariño. Como fixemos coa súa, Eu pensei que eran 5 e 5. Non. Ben, nos na moción que traemos este pleno iba incluído este tema precisamente porque nos parece de especial importancia respecto ao que é un desastre deste goberno, non? Nin tan siquera o que lle deixamos foron capaces de executalo nos 4 anos. Mentiron sistemáticamente nunha cronoloxía descarada da que vostedes eran conscientes. Agora, a última, emendándose a plana a pouco máis dun mes, só sacan e só van xestionar 257.000 euros. No millor dos casos, como falaremos despois, do que dubidamos moitísimo que se dé feito. E van deixar, por tanto, vanse perder casi medio millón de euros. Tivo, insisto, o seu goberno e vostede 4 anos para que isto fose unha realidade. Non os tiveron que conseguir, estaba conseguido e o único que tiñan é que executalos. E non quixeron facer tal cousa ou non foron capaces, que é o mesmo, o máis grave. Mire, destos 257.000 euros, como mínimo, até dentro de 4 meses, non van estar as obras iniciándose. Como mínimo en 4 meses. E a 31 de decembro teñen que ter rematado con todo o que iso implica. Por tanto, insisto, que dubidamos que se den nin executado este fraccionamento que vostedes fixeron do proxecto. Expliquen aquí algo tan grave como un goberno, e vostedes que se rasgaban as vestiduras, e xa levan varias, como van perder, insisto, como mínimo, medio millón de euros, pero insisto, nós estamos convencidos, o gañar nos equivoquemos, que non só lle van privar aos veciños e veciños desta parroquia de poder disfrutar dunha actuación tan importante e destes 500.000 euros, senón que dunha gran parte dos 257 restantes. Entón, mire, aquí non sei, botar a culpa a pandemia ou non sei aquella... non sei, de verdad que xa non sei o que vai explicar aquí, porque eu creo que é un feito tan grave
que noutro concello algunha persoa teria que ter dimitido ante este feito, pero aquí seguramente ainda vostede terá a impertinencia de abroncar a oposición e daí teremos nosa culpa de que, insisto, unha parroquia máis poboada do noso concello como é Don Ramiro non só non miraran para ela, senón que os cartos que o anterior goberno lle deixamos para esta parroquia nin sexan capaces de executalos. Moitas gracias, Paco. Pasaron uns datos. A AP53 non tuvo ninguna prórroga, non. E foi a AP9, a que tuvo os 40 anos. A AP53 ten unha concesión amplísima de 75 anos, caduca o plazo no ano 2074. Unha das autopistas con unha concesión. Non tuvo prórroga. Vamos por parte do PSOE, quen fala. A Mario ten a palabra. Boas tardes. Pois estamos ante outra promesa incumprida. Non vou dicir as fechas que xa asinalou antes o compañeiro Rafa, pero aseguraron que os traballos estarían rematados a finais do 2022. Pois ben, de verdad que é que xa perdemos a conta das súas promesas incumpridas, repito. É que en estes 4 anos que levan gobernando incumpriron a maioría das promesas do seu programa electoral. Voulles lembrar o libro das promesas, por non chamarle outra cousa, que se cansaron de buzonear por todos os edificios de Lalín. Eso sí, 4 ou 5 libros por buzón, por edificio, por veciño, máis os que deixaron nos buzóns da publicidade. Non escatimaron neso. Sería para fomentar a lectura, pensamos, pero ese tipo de lectura non é a que precisan as veciñas e os veciños de Lalín. E agora volven con máis libros, bueno, máis austeros, un libro por buzón, polo menos no meu edificio. Pero as promesas están para cumprilas. E aquí temos outro claro exemplo de mala xestión por parte do seu goberno. Como ben explicou o compañeiro de compromiso, señor Cuíña, o anterior goberno, onde estábamos os socialistas, acadou máis de 5 millóns de euros de fondos europeos para levar a cabo a estrategia DUSI para a rehabilitación da área urbana de interés cultural e patrimonial. Estamos a piques de rematar este mandato e o proxecto de Don Ramiro sigue sin facerse. E nin trazas de facelo. E claro, o peor é que boa parte destes fondos europeos que conseguiu o anterior goberno, lamentablemente, pois vanse perder. E o único responsable é o Partido Popular, con vostede a cabeza, señor Crespo. Agora dirános que o fará no seguinte mandato se continúa a frente deste goberno, pois nós pensamos que non vai seguir e tocarános a nós traballar para levar a cabo este proxecto tan importante para Lalín e, sobre todo, para as veciñas e os veciños de Don Ramiro. O seu goberno acábaselle a credibilidade, igual que os anos de mandato. As veciñas e os veciños de Lalín están fartos de tanta mentira e das súas promesas incumpridas. E así non lo din todos os días, porque nós estamos en contacto ca xente de Lalín todo o ano. Levan toda a vida gobernando as cousas importantes sin facer. E resulta que para vostedes é sempre culpa do anterior goberno ou do goberno central cando non gobernan vostedes. É así unha tras outra. O que está claro é que estamos a piques de rematar esta legislatura e o proxecto de Don Ramiro vai quedar sin facer e parte dos fondos europeos vanse perder. Polo tanto, dende o Grupo Socialista imos apoiar esta proposta do Grupo de Compromiso para que o señor alcalde dé explicación destes retrasos e o que se me acabou o tempo. E os motivos que foi necesitado. Moi ben, moitas gracias. Turno para Abelino Souto. Ben, boas tardes. En primeiro lugar, eu quero recordar que a empresa que para desarrollar o DUSI que quedou contratada por este goberno. Despois vostedes fixeron parte do diseño. Eu tamén quero dicirlles que non sei se como políticos son bons ou malos, eu teño a miña opinión, pero sin dúbida que como pitonisos pois non teñen moito éxito. Víamos como os remanentes se aventuraban a falar o que íbamos ter e o que non íbamos a ter e se equivocaron. E co DUSI vanse equivocar novamente. Pensan que a nós nos vai a pasar como a vostedes. Pero antes de entrar en materia de Don Ramiro, hai que facer un repaso do DUSI. Mire, o DUSI a vostedes concederon no ano 2016. No 2019, cando nós chegamos a este Concello, vostedes tiñan executados
un 3%, en 3 anos, 150.000 euros de 5 millóns de euros. Iso era o que tiñan vostedes feito, señores. A día de hoxe o DUSI está con un 90% do gasto comprometido. Esa é a realidade e esos son os números. Falan vostedes de don Ramiro. A día de hoxe o proxecto está en licitación, unha primeira fase. Xa se explicou unha e outra vez cal era a idea para don Ramiro. Tamén saben que na estrategia DUSI non hai cartos para a rehabilitación do Castro ou para o centro de interpretación, que terán que ser con outros fondos. Como ben lles decía, eu creo que vostedes teñen un problema, e teñen un problema cos datos e co que din, porque vostedes sempre aventuran, pero despois os datos contrastan outra cousa. Claro, fala o señor Vilariño de perder. Oi, que nós non somos o seu goberno. Aquí quen perdeu subvencións, nós podemos marchar que hasta o día de hoxe non perdemos nin un solo euro en subvencións. Vostedes perderon 40.000 euros para a caldeira de Vilatuxe, perderon máis de 180.000 euros para o Pichi do rural, perderon máis de 400.000 euros para emprego. Señores, que iso sí que é para facer unha manifestación. Perderon máis de 107.000 euros para a Serra do Candán. Claro, despois falan tamén do rural. E resulta que non falemos de como tiñan vostedes o DUSI. Porque nós refixemos o DUSI. Por que non lle din aos veciños do rural que tanto falan agora canto iban meter no casco urbano e canto iban meter no rural? Que nós refixemos o DUSI e a día de hoxe o que está invertindo este goberno de cada 3 euros, 2 están indo para o rural. Evidentemente, o CIS non o poden computar, como outras obras que son para todos os veciños de Lalín. E de xestión non nos poden dar ningunha lección cando estes anos xestionamos con diálogo con todas as administracións, independentemente do color que es fosen, máis de 19 millóns de euros da Xunta, máis de 3 millóns extra da Diputación, que vostedes non tiñan nada. Entón non nos den leccións de perder cartos que este goberno, de momento, non perdeu ni un solo euro. Moitas gracias, Abelino. Turno para Rafael. Eu viña a falar do tema de don Ramiro. Señor Crespo, entre vostede e máis eu, porque acabo de escoitar, bueno, nada, non vou dicir nada. Entre vostede e máis eu, por qué? Por que lles comentou todo isto aos veciños e veciñas de don Ramiro de todos estes plazos de execución deste proxecto de DUSI e non se cumpriu? Por qué? E por que foi no mes de outubro a insistirlles que iba a estar comenzado no mes de xaneiro e non se comenzou? Por qué? Entre vostede e máis eu podo entender que hai circunstancias, pero quero saber por que non lle conta aos veciños e ás veciñas. Mentiu conscientemente? Eu creo que non. Tivo que haber algún factor determinante para que vostede fose unha reunión cos veciños a decirlles o que iba a facer e despois non o fixo. E a miña pregunta é, os veciños de don Ramiro merecen eso? Ou merecen que se lle faga as obras dun proxecto importante que lles pode cambiar a faciana da súa parroquia e pode haber un antes e un despois? Que merecen? No 2016 consíguense os fondos de DUSI, efectivamente. Empezamos a poñelos en marcha, deixamos de gobernar e, polo tanto, non nos deu tempo a executar máis. Por que acceder a unha parcela en Carragoso ou ter terreos ou querer comprar a Gran Plaza? Eso a vostede xa di que a vostede xa lle vale. E os que conseguimos 5 millóns de fondos europeos e empezamos a poñelos en marcha, eso é un fracaso de xestión según vostedes. Cal é o rasero e a medida para este tipo de cuestións? É dicir, que vostedes fagan unha negociación que incumpren, xa vale porque iniciaron a negociación, pero poñer en marcha a complexidade dos fondos EDUSI é un fracaso porque non avanzamos máis no seu desenvolvemento. Entre vostede e máis eu, señor Crespo, que somos dous políticos entendo que serios. Hai aspirantes a políticos que, ao mellor, pois tamén teñían que ser un poquinho máis serios cos seus datos, porque unha moción sobre don Ramiro, o que temos que falar aquí é o porqué non se está facendo este proxecto para don Ramiro e se hai risco ou non de que se perdan fondos europeos. Eu, por certo compromiso, nunca afirmou que se iban a perder estes fondos europeos. Nós non o fixemos. Respetamos a quen o fixo porque seguramente ao mellor teñen razón tamén. Pero queremos que lle expliquen ás veciñas e aos veciños por qué. Gracias. Home, mire, eu considérome unha persoa seria. E considérome unha persona non derrochona. E mire, por certo, quero expoñer unha puntualización
tanto a Mario como a vostede. Vostedes non conseguiron do DUSI 5 millóns de euros. Vostedes o DUSI eran 5 millóns de euros que a subvención é de 4 millóns de euros, non de 5, porque un tuvo que poñer o Concello que pediron vostedes un crédito que estámoslo pagando nós, porque cando ustedes se marcharon, dese millón de euros que pedían de crédito, habían gastado 3 pesetas, non gastarán nada, pero figuraba como deuda, por tanto, que quede claro. Que quede claro. Entón, 5 millóns de euros non, señor Mario, ou don Mario, 4 millóns de euros. Pero mire, nós conseguimos, solo de fondos europeos, o doble, como mínimo, o doble. Entre o IDAE e máis a Plaza de Bastos, conseguimos xusto o doble que conseguiron vostedes en 4 anos. Que quede claro. Con respecto aos fondos DUSI, home, mire, dixo o Avelino, e eu entendo que non lle guste o que dixo Avelino. Pero mire, cando nos chegamos aquí, do DUSI, vostedes en 3 anos habían executado casi nada. Se vostedes siguen aquí, o DUSI quedaría... Hombre, a ver, Rafa, mira, eu creo que... A ver, eu estuve escoitando o que... A ver, perdóname, eu estuve escoitando o que decías ti, con respeto, non coincido para nada, escoitei con respeto. E ti non me estarme interrompindo constantemente, non deixame falar, eu poderei dicir o que estimo oportuno, non o que ti queiras que diga. Reanudamos. En tema de fondos, de xestión de fondos, non son vostedes quen para darnos clase, porque vostedes eran un desastriño executándos, porque, como lle digo, o 3% nos entregaron, despois de levar con eso concedido, entregarnos que a execución 3%, vostedes non darían conta do recado. A día de hoxe non estaría executado como temos nós, somos dos concellos que máis executado teñen do fondos DUSI. Vostedes tiríamos executado nin o 50%. Vostedes van nos dar a nos clase de xestión. Home, non, que fomos quen de gastar os millóns que gastamos, pero metíndose en cousas. E mire, eu aos veciños de don Ramiro non nos engaño para nada. Simplemente que os nosos proxectos son proxectos serios e ambiciosos. Eu xa lle dixen ben claro o que quero. Eu quero mercar o Castro. Nos compramos ali unhas casas que había ao pé da iglesia para restaurar e facer ali unha exposición museística. E eu aos veciños para nada lles mentín. Nós vamos dar conta do recado, pero vamos facer o que ustedes querían facer multiplicado por 2 ou por 3. Vostedes o que tiñan para ali era unha mínima cousa. Simplemente o único que facían é urbanizaban un pouco diante da iglesia. Nós, aparte de urbanizar diante da iglesia, que é a gran obra que dicían vostedes, urbanizaban diante da iglesia, nós compramos aquelas casas para restauralas e para fazer ali un tema museístico. E queremos mercar o Castro para facer un convenio ca Xunta e poder poñelo en valor. Por lo tanto, eso é o que... A ver, eu creo que debemos respetuosos. Eu entendo que o que che digo por non che convenza, pero escoítame, porque eu escoitei o que ti decías e non estaba de acordo, xa che dixen. Verán vostedes, nós somos xente seria, executamos como ninguén os fondos que temos e as probas me remito. Vostedes non foron capaces de executalo, nós sí. Somos dos concellos que máis execución temos do DUSI de toda España. E que quede claro que o proxecto que vostedes teñen para don Ramiro é unha quintesencia do que nós queremos. E aí podemos poñer o que metemos en don Ramiro ao largo de 4 anos e comparámoslo co que metestes vos, cando queiran. Aguantamos esa comparativa. Ben, pois non hai problema ningún. Como o tema da deuda, tampouco hai problema ningún. Porque a deuda, vostedes contan unha película da deuda porque pensan que lle vai dar rendimento electoral e non contan a verdad. Pero claro, a verdad ten patas e entón non gusta. Pero vamos a ver, os plazos, non hai unha sola obra que teña os plazos en perfecto estado de revista, porque non se cumplen, porque hai unha serie de disquisicións que antes non había e que unhos imponderables que non había. Os proxectos houve que reformalos casi todos porque estaban casi todos mal, porque os precios agora non son os mesmos. Bueno, votamos. Votamos en contra. Da moción. Da que pides na moción. Bueno, eu creo que xa as dei, non?
non porque senón tería que comparecer no seguinte pleno para dar explicacións. E ti non fagas trampa, non fagas trampas, home, non fagas trampas. Votos emitidos 19, si 8, non 11, abstencións 0, queda rexeitada. Vamos coa moción 14, moción do PSDG-PSOE para que se inste a reversión dos terreos do actual ambulatorio para o Concello de Lalín. Ten a palabra perdón, Alba non pensei que lle iba a dar a luz non ten a palabra. Bueno, non son eu quen de defender a Nicolás González Casar neste pleno, porque ademais faino el soliño, pero claro, falan del cando el non está e tampouco non se pode nin defender, nin replicar, nin xustificar o seu traballo. Pero vou dicir un par de cousas que ademais son as que me viñeron a cachola en canto falou do tema. E unha delas a primeira é que se molestou en vir aquí a falar co tecido empresarial dos fondos Next Generation, cousa que penso que era labora súa e non fixeron, e por certo fixémolo nós. Logo está na directiva de renovables, que por certo acordou, como falamos en algún outro pleno xa, o aumento da participación cidadá co voto en contra do PP, xestiona o plan de recuperación, ese que non quería o PP, e na pandemia e pospandemia que opuso de mellorar a xenda europea do medicamento ou a loita contra o cancro, que por certo tamén eloxian membros do seu partido, do Partido Popular, me refiro. O que non pode facer Nico é darlle máis prazo de execución nos fondos, porque creo que hasta aí non ten man, e non sei o do tanque de tormentas como está a día de hoxe. En todo caso, hai unha páxina onde se pode ver todo o que fixo. Claro, se comparamos iso co libro do Senado, onde non hai ninguna iniciativa presentada pola súa banda, a diferencia é clara. E agora voume a moción e falo un pouquiño dela. E agora vou dicir unha cousa, a verdade é que é bastante molesto estar aquí intervindo no pleno, e non só pola miña parte, senón creo que por a de calquera da oposición, que cada vez que intervimos temos que escoitar a Avelino descojonándose. E eu creo que, de verdad, que tens que saber un pouco onde estás, porque eu non o fago con vostedes tampouco. E creo que ninguén da oposición o fai. Avelino non se descojona de ninguén, é unha persona respetosa. Non, é así, e só lo fai, claro, pois que raro que non se descojone cando fala usted, de verdad, é que... En fin... É que as propostas que traedes vos son un chiste para este pleno. Son un chiste. Son un chiste. Todo é un chiste. Ahora vos diremos porque son un chiste. Porque ni siquiera vos documentades. Hai que documentarse. En todo caso... Hai que documentarse. Hai que documentarse. Todo, que a cousa que a vostede non lle guste. Non. Pero eso é distinto. Non, Mario, non. Hai que respetar as mocións. Que non, Mario. Eu creo que ata ahora non dixen nada que fora un chiste. E creo que é algo que se pode mirar. Están no seu dereito. Pero de verdade, é que eu ata agora levo 4 anos aquí sentada e é a primeira vez que me queixo deso, pero é que é pleno tras pleno, e non é comigo, é que é con todos os da oposición, porque unha vez vale, pero 30 xa cansa. En todo caso, vou modo a moción, e o que pretendemos nesta moción é comezar co proceso de reversión dos terreos. Pero eu río-me de ti cando intervés, en serio. Alguén, non, dime quen deste grupo, de calquera dos que estamos na oposición. Non, é que me parece mal que me digas que nós facemos o mismo, porque non é certo, e sábelo perfectamente. En todo caso, o que pretendemos con esta moción é comezar co proceso de reversión dos terreos, onde se ubica o actual centro de saúde. Todos sabemos que o centro de saúde actual está nun estado deplorable, isto non é nada novo, é algo que xa levamos falando pleno tras pleno durante moito tempo. Vostedes afirmaron fai pouco que o CIS estará listo a finais de ano. Agardamos que así sexa e que polo menos que teñamos un centro de saúde pois que non este apuntalada, que non teña risco de derrubamento cando vayamos a él, non? Cando isto pase, cando se faga o traslado e cando nos vayamos para o CIS, esta zona o certo é que vai a quedar mermada, que vai a quedar esmorecida, porque lle vai a baixar moito a actividade diaria que ten. Como creemos que a política é un pouco adiantarse aos tempos, creemos que canto antes se comece coa reversión dos terreos, pois antes se poderá traballar nun proxecto, no proxecto que cada un teña para este espazo. E o ideal sería que os terreos se entreguen pois igual que cando se cederon, e así evitaríase o custo do derrubamento para o Concello. Ademais, isto era unha promesa electoral, daquelas que poñían nas redes sociais no seu tempo, daquelas que poñían faltan 64 días para, bueno, pois pasaron os 64 días e pasaron casi 4 anos, pero aínda estamos a tempo. Logo, o proxecto que cada partido desenvolva ou que o partido que entre no goberno desenvolva nesa zona, pois xa dependerá deles. Non, o noso proxecto témolo claro e vamos seguir apostando por el.
Nós falamos, xa o fixemos público, e falamos dunha escola municipal de 0 a 3 e tamén dun espazo para a conciliación, que ademais creemos que é moi necesario nos tempos da hora. Lembramos que hai máis de 30 familias que se quedaron sen prazas nas garderías públicas e co que isto implica ter que deixar o traballo, reducións de xornada ou deixar a carreira laboral. Pero para isto é preciso contar cos terreos e así poñer en marcha o proxecto para que, en canto se produza o traslado, empezar coa construción e evitar, ademais, que esta rúa quede esmorecida e nos pase o mesmo que nos pasou no Manuel Rivero, que quedou aí un longo tempo abandonado, por decirlo así. Remato que non me dá tempo máis. Gracias, Alba. Turno para Paco Vilariño. Ben, non imos apoiar esta moción. En todo caso, sí, non sei que é máis importante, se o debate de como está o centro de saúde. Eu, respecto á moción, son unha cuestión que reprochar. Eu, igual, é adiantar moito, porque eu son dos que non se creen en absoluto as datas que o Partido Popular dá respecto ao CIS, e, desgraciadamente, eu creo que vai a xente de Lalín que seguir padecendo moitos máis meses e moito máis tempo do que vostedes din o centro de saúde actual que o novo, non? En todo caso, pensar en usos e obviamente nunha ubicación como esa, non? Que nos parece unha ubicación idónea para darlle usos que aquí se propoñen, pois nos imos apoiala e nada. Gracias. Turno para compromiso. Ana Belén. Si nada, nós tamén, a nosa formación tamén apoia a moción que os compañeiros do PSDG-PSOE presentan para o seu debate e aprobación. Entendemos tamén que os plazos para deixar este edificio van a ser moito máis longos dos que todos ou dos que se están poñendo de manifesto a veciñanza de Lalín, pero en todo caso ben é certo que unha vez que se abandonan esas instalacións, pois sí que é unha zona que está casi no pleno centro de Lalín e que debe ter un segundo uso, nada máis pola miña parte. Gracias, Ana. Turno para a concelleira de Urbanismo, Raquel Lorenzo. Boas noites a todos e a todas. Ben, antes de entrar en materia, imos centrar os antecedentes aplicables a esta proposta. Eu creo que, estou segura de que vai cambiar radicalmente o escenario que nos pinta o PSOE, porque creo que para eles é ideal, pero non creo que sexa tanto. O primeiro dos antecedentes é unha información de prensa do 23 de marzo de 2019, hai, por tanto, 4 anos, e que seguiría tendo vixencia agás por un detalle que lles vou comentar despois. Nesta data, os xornais lalinenses titulaban a información de campaña con Crespo propón habilitar en el ambulatorio un espacio multidisciplinar de recursos sociales e segue con acogería, un centro de día, un punto de intercambio familiar, unha oficina de mediación, un servicio de atención urgente, un espacio ocupacional e sedes para colectivos sociais. Xa ven, unha proposta que na que imos, moito por diante de vostedes, pero é de xa fai 4 anos. Non lle vou dicir que a fusilaron, pero creo que é moi semellante, vai ir nesta línea. Curiosamente, é unha petición semellante a que tamén fixo o PSOE da Estrada para o ambulatorio desa localidade en setembro do ano 2019. Tamén fai 4 anos, pero a diferencia foron 6 meses. En todo caso, esta proposta conta desde as informacións de prensa do 23 de xaneiro do 2023, é dicir, hai 2 meses, cun gran inconveniente. Unha publicación que ademais foi recollida polos medios locales na portada de edicións do Deza. Entón, o titular desa información di: el gobierno, abro paréntesis, que goberna o PSOE, cerro paréntesis, se niega a ceder al ayuntamiento la propiedad del antiguo ambulatorio da Estrada. E no subtítulo di que el Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións rechaza a solicitud de reversión planteada polo Concello, que é xusto o que vostedes piden na súa moción. Xa lles adianto que as condicións do ambulatorio da Estrada son as mesmas que as de Lalín. Nos anos 70, os concellos ceden á Seguridade Social os terrenos durante 30 anos para construir o ambulatorio, construir o ambulatorio, pasan esos 30 anos e o edificio sigue prestando o mesmo servicio.
O ano pasado termina o da estrada e este ano, en principio, pois a finales vai a terminar o noso. O sea, que se cumple ese convenio de cesión que se fai nos anos 70. Ao acabar o uso dese edificio, cos fines sanitarios, o Concello da Estrada pideu a reversión dos terrenos, pero o Goberno dille que non. Dille que non procede a reversión, porque xa son terrenos de propiedade estatal, a todos os efectos. O oficio do Estado recolle, literalmente, que en base á normativa patrimonial, cando unha administración pública cede bens ou dereitos a outra administración pública, si se transmite a propiedade, o que se cede é a titularidade e, por tanto, a propiedade dos terrenos, que foi o caso destes. Terminouche o plazo. O plazo terminouche. Falar do plazo e terminouche o plazo. Tócalle agora a falar Alba. Perdón, Alba ten a palabra. Nada, bueno, evidentemente, como decía antes Paco Vilariño, sí que é certo que imos de retraso en retraso, pero xa que se vaticinaba que a finais de ano que íamos ter o traslado feito, pois o certo é que se non se fai a finais de ano, pouco despois se pode facer. Esperemos que co cambio de goberno pois tampouco se ralenticen as obras. Nós imos seguir coa mesma proposta. Eu, evidentemente, non sei que condicións está o ambulatorio da Estrada. Eu adícolle máis tempo ás necesidades da nosa veciñanza e a escoitala. En todo caso, eu estou convencida de que se nós non o pedimos e se a nós non nos denegaron, non perdemos nada por pedilo. Se non hai nada que se refira a Lalín. Outra cousa é que me dixeran que hai algo xa que nos contestaran que non. Bueno, pero a mesma, eu non sei, eu non teño os documentos diante, vostede xoga con ventaxa, que dime que sí que ten os documentos diante, eu non o sei, entonces terei que fiarme ou non do que me di, pero non os temos. En todo caso, Lalín non pideu a reversión, Lalín pode pedila, se despois nos din que non e non nos autorizan, pois habrá que buscar outra vía, pero por pedila non vamos a perder nada. E eu creo, estou convencida que esa zona non debería quedar esmorecida, non debería quedar sin nada, nin tampouco, pois, cunha como quedou a do Manuel Rivero, pois un pouco abandonada dese xeito. E do mesmo xeito, pois creo que é necesario un espazo para conciliación. Eu, de feito, na proposta que vostede mencionou aí antes, non escoitei a palabra conciliación nin escola infantil nin de 0 a 3. Pero, bueno, dígame que fusilei, non o sei. Eu, dende logo, non me pareceu para nada parecido ao que nos plantexamos, porque o que nos plantexamos é un espazo para a conciliación e un espazo para a escola infantil de 0 a 3, que é o que nos está demandando a xente, nin máis nin menos. E eu creo que é necesario porque, o dito, hai 30 familias que se quedaron fora da escola infantil, 30 das que se anotan, porque hai moita xente, que a vostede sabe seguramente, que xa nin siquiera proba a anotarse, porque prevé que se vai a quedar fora e directamente se vai a centros privados. Entón, son moitas as familias que se quedan fora e iso non afecta só aos cativos, senón, ao final, a unha unidade familiar e son moitos membros. E remato, espero que voten a favor e que o intentemos. Ti do voto que lle dixeches? Nada. Pero... Non dixo nada. Vale, moi ben. Ben, vamos a ver, Alba. Ao marxen do que poidas pensar ti, pois eres unha persoa a que respeto, a túa familia, a que a coñezo perfectamente, pois lle teño un profundo respeto, sobre todo a teu avó materno, que é unha das grandes persoas que hai ali na goleta, sin dúbida, e, polo tanto, eu, cando respeto a un antepasado, pois tamén respeto a persoa que, gracias a él, está aquí neste mundo, e eres ti. Polo tanto, non teño ninguna dúbida da túa boa intención. Agora, eu dicía antes, e ofendíase todo Mario, que hai que documentarse un pouco. A ver, ese é como seu agora, fa unha proposta, meténdolle, imagínese, que vostede, a Xunta acaba de decir, xa non digo na Estrada, pero aí ao lado acaba de dicirlle que non é unha cousa, a Xunta do meu partido, gobernada polo meu partido, acaba de dicirlle que non é unha cousa na Estrada, e vou eu meto pé na echadeira e pido o mismo para o meu concello. Obviamente a resposta é exactamente igual. Pero a cada mes aquí hai un agravante. Por subordicido documentarvos, e non vos tedes que sulfurar todo o armario, que documentarvos é porque, a ver, o partido debe saber que hai antecedentes nesta zona que refrendan xusto o contrario. Como nos pedides aquí que pidamos ao Ministerio a cesión deso, cando na Estrada hai 2 meses saleu públicamente, o alcalde ten un cabreo enorme, como diría eu,
porque lle dixeron que tururú, que non lle devolven un inmueble. E iso dixo yo os do PSOE, Alba. Os do PSOE foi quen o dixeron. Non lle dixeron os do PP. Dixeronlle os que mandan do PSOE, que non lle devolvían un inmueble. É o mismo con nós. A nós logo van nos dicir o contrario. Home, non sei. Pero aquí, no caso noso, é distinto. Cando o ambulatorio quede sin efecto, o primeiro que vou facer é mandarlle unha carta. A Xunta deixará o ambulatorio e pasará para o novo centro. Entón, a Xunta deixará iso a quen é o seu propietario, que é o Estado. Que está claro que é o Estado. E sabe o que vou facer? Claro, dou por sentado. O que faría logo, o que faría, sin dúbida, é dicirlle ao Ministerio: oiga, ten aí un edificio en semi-ruínas, arrégleo, porque senón vai ter un problema co Concello de la Lei. E o primeiro que teñen que fazer é coller aquilo que vale unha pasta, arreglar aquel pedazo de tal que se caeu, que está caendo, e que está apuntalado. E o primeiro que vai ter é que arreglalo. Porque, desde logo, eu non lle vou pedir un centro que teño que meter nel máis cabalo centro. Primeiro que o arreglen e depois pido yo. Primeiro que o arreglen e despois pido yo. No, cambia bastante a tocata. Cambia bastante a tocata, por favor. En Moriscade non ten nada absolutamente que ver. Temos un albergue noso que dentro de pouco prescribía e pasaba á Xunta. Por lo tanto, Mario, documentados un pouco, por favor. Eu pido solo eso. Porque non, se queredes facemos unha prueba. Votamos a favor, pedímolo e a ver o que nos contestan. Veña. No, que non estamos en contra. Nós estamos en contra de perder o tempo. Eu non quero un inmueble que está caído pola mitad, hombre. Eu pensei que votamos a favor. No suposto de que se apruebe a moción, o primer punto é solicitar a administración ou organismo propietario actual dos terrenos. Eso o averiguamos, non, desde Secretaría, non? No, que non vas perder o tempo que vamos a votar en contra desa. Alba, non podes facer unha moción contra vós mesmos, por favor. Poder facer o que queirades, Non, se nos averiguamos. Votamos. Perdón, nós votamos non. No, que non me vai. Vale. Eso está ben. Votos emitidos 19, a favor 8, en contra 11 e as abstencións 0. Queda rexeitada. Imos co último punto. Moción do BNG para que o alcalde dé explicación sobre os accesos ás fincas da avenida Xosé Cuña tras a urbanización, a situación económica do Concello, a Gran Plaza, o CIS. Ollo, o que me pides aquí, pidesme para poder falar aquí 3 horas, No, porque non teño máis, por eso. Ben, ten a palabra Paco Vilariño. Medela se foi, que si me llamou a mí con esto, en el punto. No, pero ya non votó, que despois ya non quedou votado. Sí. Se me volve poñer o tempo, se fai o favor. Sí, No. Léalo todo. No, estaba pensando que hoxe era un mal día para pedir explicacións, porque como non dan absolutamente ninguna e falan de todo, menos do que lle requerimos, pois penso que... Como? Carmen, por favor. Eu non interrumpo, me parece malísimo, bueno. Entón, en fin, a cuestión é, vamos, xa falamos de varios temas, como a situación económica, da que siguen negándose a admitir a grave situación que ten as arcas municipais, da Gran Praza, que teatro, e de don Ramiro tamén falamos, por lo tanto, voume centrar en pedirlle explicacións do que é o SAF, do que é a avenida Xosé Cuíña e do que é o CIS e pediatría. Ben, a nos preocupanos moito un servizo tan importante como é o do SAF, onde se está prestando dito servizo, responsabilidade única e exclusivamente en contra da posición do BNG, como amosamos clarísimamente, un servicio millonario, por certo, que casi de 9 millóns de euros, e onde
unha empresa, decide unilateralmente non respetar as condicións polas cales accede a ese servizo e as persoas claves, que son a garantía de éxito e que desde logo este servicio funciona ben gracias ás traballadoras do SAF, pois están sufrindo as consecuencias de que esta empresa se negue, non? Sufrindoas a través de que non se sube desde logo neste ano o 5,7 do IPC que lle correspondería, ou quilometraxe, etc. Ben, nós tivemos a mesa de seguimento 28 de febreiro, que a petición nosa e que, en todo caso, a mí non me doi prenda sen admitir que Paz sempre a convoca cando se lle solicita, e que ali asistimos con estupor vendo unha empresa como, desde logo, non se corta en admitir que non vai cumplir para nada as condicións. Nos, ante iso, o que non imos compartir é que o Goberno municipal mire por outro lado e manteña desde logo esta situación tan grave que se está producindo, non? E que iso ten dous perxudicados, que son as traballadoras por un lado e os usuarios, evidentemente, polo outro. Despois, respecto da avenida de Xosé Cuíña, do que son os accesos ás fincas, vimos como 4 de marzo os veciños e veciñas afectados denunciaron públicamente que non tiñan acceso ás súas propiedades, onde se atoparon con auténticas barricadas de acceso ás súas propiedades, e onde o máis grave e onde o BNG incidiu é que vostedes tiñan que dialogar. Eu, co tempo que sei que vai moi xusto, quero facerlle xa de principio para que non se me pase dúas preguntas, e pídolle encarecidamente que me resposte, que é, a primeira, reunirse, contactou o alcalde ou algunha persoa con responsabilidade política cos propietarios afectados, e a segunda, con respecto á proposta de solución que transmitiron a través da prensa un camiño paralelo, Avenida Xosé Cuíña, se o dixeron, estes camiños non previstos no proxecto e que xa están en execución, realizáronse polo terreo previamente ocupado aos propietarios ou fixéronse por riba da finca dos veciños e veciñas. Pídolle na intervención que me responda a isto. Nos vemos, isto é para nós gravísimo o que está acontecendo aquí. Vostedes mentiron descaradamente e levan un mes mentindo como mínimo, antes ocultando, pero agora mentindo, porque dixeron que iban reunirse, que o alcalde iba a reunirse cos afectados. Un mes despois sigue sin facelo. Siguen, desde logo, ocultándolle toda a información. Siguen sin querer sentarse cando estes propietarios e propietarias o único que queren é chegar a un acordo e que as súas fincas, desde logo, non queden destrozadas como lles están deixando. Vostedes teñen a responsabilidade de non permitir a indefensión e de non propiciar como responsables a indefensión que estes veciños e veciñas están tendo. Eu sempre digo o mesmo, temos moi malas experiencias na vía judicial. Recordar o Paseo do Pontiñas ou, desde logo, parking con indemnizacións con cartos públicos millonarias. Están, desde logo, ocupando terreos máis do que aparecían nas actas. Están cortando senderos peonís que comunicaban co Pontiñas. Abren un camiño paralelo en riba das fincas de algúns propietarios para acceder a outras fincas tamén perjudicadas por obra. Terminou o seu tempo. Queres máis tempo? Despois tes ainda o segundo turno. Douxe máis tempo? Turno para Xoe. Tes a palabra, Mariluz. Bueno, boas noites. Agora xa cambiou a hora. Vou ir rápido que non son horas. O primeiro dicir é que sempre apoiaremos calquera explicación por parte do Goberno, que para eso estamos en democracia. Do tema do SAF, sabemos que é un conflito entre traballadoras e empresa, pero é un contrato demasiado importante como para non mediar. As traballadoras non saben nada do Concello. É a técnica do caracol ou de Rajoy. Metedes a cabeza na cuncha e xa sacaredes cando amaine o temporal e saia o sol. Coidade, estades arriscando demasiado a que se arranxe só e pode rachar o sistema. A Avenida Xosé Cuíña é outra técnica. A culpa é do anterior goberno. Debedes buscar solucións. Fixestes 3 modificacións xa do proxecto orixinal. Non podedes seguir botándonos a culpa.
Os veciños que están implicados íamos facer as mesmas preguntas, porque non saben nada de vos, non vos reunistes con eles, non sabedes o que querían, nin saben a que solución lle estades dando, nin se están de acordo con elas. Respecto á situación económica do Concello, ter o goberno do Concello non implica ter que comprar todas as leiras que se poñen á venta. Cantas leiras ou casas levades comprado neste mandato? Cal é o custo implicado en todas estas compras ou ides comprar? E canto se está endebedando o Concello en todo isto? Agora tocábame a min facer a pregunta. Respecto á gran plaza, esa gran infografía, xa se debatiu, así que non vou entrar máis, só unha puntualización. Sempre fala do Concello e do Arena, que se están usando, que son maravillosos porque se usan. Bueno, pois porque é o que hai, porque non quere dicir que nos guste ou que estemos de acordo con eles, co edificio. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. Respecto ao CIS e a pediatría, a sanidade non debe ser prioritario para vós. Hai dous temas diferentes e un que imos engadir. O CIS parece un fondo de fotos para cargos de PP, para ensinarlle aos veciños, para facer un pouco de campaña, aínda que realmente tamén son fondos europeos, pero os únicos que non lle ensinade o edificio son os sanitarios que van traballar ali, que pediron varias cousas, non teñen información de se se fixeron ou non, non saben como van a ser e non se lle respondeu. Tamén, estes mesmos traballadores están pedindo máis personal para as quendas da noite, porque pola noite só hai 2 médicos e un enfermeiro. Se un médico e un enfermeiro teñen que marchar, queda só un médico. De feito, sacamos este tema outro día. En pediatría vamos ter que falar cos rapaces para ver cando enferman para ir pedindo cita. E ademais que non se poña grave pola tarde porque non hai ningún médico para atendelos. Elevouno Julio Torrado na Comisión de Sanidade e o voso compañeiro opinou que tampouco era tan grave o de pediatría. E respecto a de don Ramiro, considero que xa se profundizou suficiente na moción anterior, así que non vou comentar nada. Bueno, o meu resumen é que sodes uns grandes xestores de infografías que non fan máis que perder oportunidades para mellorar a vida. Gracias, Mariluz, que aí pillaches aí un pareado. Compromiso. Rafa, ten a palabra. Bueno, ademais de anunciar o voto favorable do meu grupo a moción do BNG, creo que me debo centrar no tema dos accesos á Avenida Xosé Cuña, porque o resto creo que está suficientemente debatido. Leo un escrito que me remiten afectados por esta cuestión, leo literalmente. Queríavos informar que seguimos sen ter ningunha reunión con Crespo nin con ningún dos seus representantes polo tema dos accesos das fincas do agro. Acordo connosco tampouco houbo e se seguimos nesta liña de mutismo absoluto tampouco haberá. Ninguén nos explicou o que ali están a facer encima dos nosos terreos. Estamos vendo que eses accesos ás fincas están ocupando máis metros dos debidos e por riba eses camiños paralelos, isto entre aspas, imagínose que se convertirán en breve nunha servidumbre de paso ilegal para as fincas e tamén para acceder ao sendeiro público que desemboca no Paseo de Pontiñas. Se seguimos así, a vía xudicial será inevitable. Isto que me transmiten afectados por esta cuestión, como ben dixo o PSDG, é un proxecto que xa tivo varias modificacións, tivo alegacións que foron aceptadas e a día de hoxe non sabemos como está esta posibilidade. Sabemos que vostedes din que garantizan que haberá accesos ás fincas, pero isto que me transmiten a día de hoxe os afectados, que nin siquiera, señor alcalde, a día de hoxe tivo vostede, non sei por que motivo, por que, outra vez máis, de non recibilos e non falar con eles. Pedironme unha reunión ou algo. Estou dicindo que me transmiten... No, eu digo se me pediron. Oiga, eso saberá vostede e eles. Eu que eu sepa non. Eu estou dicindo que a mí me transmiten que non se reuniron con vostede. Pero, a ver, Rafa, a ver, dá a sensación de que eu non os quero recibir. Pedironme reunirse comigo. A ver, vostede en este momento é o alcalde de Lalín. Se sabe que hai un conflito, primeiro que teña que dar o paso para reunirse con eles é vostede. Eu creo que podía perfectísimamente, sabendo que hai... Eles chámanos a vostedes e vostedes poden reunirse con eles. A min non me chaman... E teño que reunirme con eles, home, por favor, eu reunirme con eles cando queiran. Non quedáramos en isto de non me interrumpas, que tal, quedamos un minuto. Sí, pero a mí, que eu saiba non o pediron. Vais a ter tempo de segura de contestarme. Eu que digo é que, primeiro, vostede di que non se dirixiron a vostede para que o recibisen. Eles din o contrario, que si se dirixiron. Pero que si non, que vostede é escollido polo povo como alcalde... A miña secretaria non me dixo nada, vostede conoce, Se sabe vostede que hai un conflito entre veciños, que se queixan por unha cuestión que está salindo incluso en prensa.
Eu creo que o lóxico é que vostede teña a humildade política, como pasou en tantas cuestións, de poñerse en contacto con eles a decir cal é o problema, como podemos solucionar e sentarse mínimamente a falar con eso. Eu entendo que eso é o que se debe facer en democracia. É o que entendo eu, pero o mellor estou equivocado, non sei. Moi ben. O mundo ao revés. Turno para Avelino Souto. Ben, boa tarde. Primeiro vou facer un inciso. Señora Forno, eu non me río de vostedes. Respetos plenamente. Vostedes foron elixidos polo povo de Lalín e eu respetos profundamente, independientemente de que do ideolóxicamente son dos que máis lexos estou neste pleno, son de vostedes sin ninguna dúbida. Permítame que me parezca unha brincadeira a defensa que fai vostede do señor Licorás. É lexítima, pareceme unha brincadeira e podemos falar da súa ideoloxía verde que ten agora o ben que lle está facendo aos gandeiros do Deza ou a súa gran proeza de ir falar á UNED que foi a que cerrou el. Permítame que me parezca unha brincadeira. Dito isto, señor Vilariño, vostede hoxe presenta aquí 10 notas de prensa, convirtiunas nunha moción e dixo unha ensalada para dentro. E vamos a falar un pouco de todo. Pois vamos falar do SAF. Mire, eu creo nos feitos e non nas palabras. No ano 2016 vostede sacou un contrato do SAF, sendo no goberno. Por que non municipalizou o servicio nese momento? Por que sacaron ese contrato? Diga vostede aquí, se non lle minte ás traballadoras, diga vostede aquí que, por exemplo, o alcalde de Carballo ou de Pontevedra, que son do Bloque Nacionalista, se equivocan por ter o SAF nunha empresa e non o ter municipalizado. Diga vostede que se equivocan os alcaldes do seu partido. Diga vostede que o seu orzamento para o SAF era de 600.000 euros, o noso é de 1.600.000 que reciben as traballadoras. Diga vostede se hasta o mes de decembro as traballadoras estaban cobrando por convenio laboral ou non. Agora hai un incremento co tema do IPC e non hai un acordo. Diga vostede se no seu goberno tiñan máis de 700 horas do SAF sin adxudicar sí ou non. E pregúntelle a calquera traballadora que eu coñezo unhas cuantas, que na miña casa fomos usuarios durante 5 anos dun gran servicio, se están mellor cando vostede gobernaba ou se están mellor agora. Con todo isto, eu comparto as súas reivindicacións, parecenme lexítimas e lóxicas, pero non se pode pretender utilizalas como fai vostede. Despois, tiña aquí sobre a deuda, xa falamos o demo sobre a deuda neste pleno. Eu creo que a deuda que temos no noso Concello é irrisoria, a deuda vida que temos agora. A deuda deixa para min que no medio intervención vou falar. Vale, a paso da deuda. Avenida Xosé Cuíña, todos os propietarios teñen acceso ás fincas. Señor Cuíña, chámame a atención que diga vostede da reunión. Aquí, cando unha persoa ten un problema, o normal é que pida unha reunión co alcalde. E tamén me parece bastante paralelismo cos terreos da Gran Plaza. Por resulta que estes propietarios son os que se botaron atrás despois de acordar cas fincas de atletismo. Non quero pensar que vostede este detrás desto contaminando os veciños para darlle unha patada ao goberno e que non salga os terrenos de atletismo. Señor Cuíña, non se altere. Vostedes, como sempre... Ben, como quedanme 14 segundos, señor Vilariño, esta demagoxia, esta ensalada de demagoxia, de loiadas e de populismo non lla compro eu nin os veciños de Lalín. Avelino, terminaches. Ten a palabra Paco Vilariño. Non, pero o que é moi raro, Rafa, é que se os señores que vos chamen a vos para ter unha reunión e que a mí non me digan nada, o sea, chaman para reunións con oposición, non chaman para reunións con goberno, e agora eu teño que ter a humildade. A ver, por favor. Eu quería falar, vale. Igual que digo, isto detrás da Gran Plaza, que digo abertamente, non me mezcledes a mí. Bueno, eu non te mezclo con nada, simplemente che digo que ti non debes insultar a inteligencia e hasta aquí suponme que a mí se me piden reunirme comigo e non me pide ninguén que vou agarrar a chamar eu, o sea, eles poden chamarvos a vos para ter unha reunión e a mí, escoita, eles poden chamarte a ti para ter unha reunión e a mí non. Mira, eu quero falar, vale, que unha moción miña e teño turno. Que como se alpolizou. Tes a palabra, Paco. Sí, bueno, vamos a ver. Eu hai unha cuestión. O debate político é o debate político, Rafa. Pomos 3 minutos outra vez, por favor. A ver, sí e na máis. Gracias. E usted? Ben, a cuestión é o... Por favor. A cuestión é o seguinte. Avelino pasou de ser un rapaz a ser un hooligan e, desde logo, que perde esta casa, non?
Vostede di que non me compra o rollo. Bueno, co que cobra de cartos públicos podía compralo de sobra. Creo que é unha mala aseveración e co caro que lle sai a esta casa a vostede. Mire, do SAF é impresentable e mentireira a súa. Eu non levaba primeiro esa área para decir, mentindo, non, eu formaba parte do goberno, pero di, vostede levaba, non, eu non levaba eso. Eu supoño que vostede daquela se dedicaba a outras cousas, e entón entendo que non coñezo que levaba cada un. En todo caso, vostede o que está permitindo, non vou entrar nese xogo, vostedes o que están permitindo e o que a nos poñer e queremos poñer fin é que desde logo non permitan que un servizo como este que costa 9 millóns, permitan que quen o imparta, este sin as condicións laborais dignas. Eso é o que é vostede. E non cobran 3.000 euros como vostede, xa yo digo, senón non habería problema. Entende? Senón non habería problema. Mire, do seguinte tema, unha reunión, mire vostede, señor Crespo, di que lle teñen que pedir, e fai paralelismo, como dixo vostede, coa Gran Praza. Os da Gran Praza ben cos chamou. Ben cos chamou, como dixo neste pleno, pero estes veciños que vostedes lle crean o problema non os chaman. Vostede di públicamente que vai falar con eles e ora se fai o digno. Que me pidan eles unha reunión. Home, supoño que non será problema e eles non creo, non son o portavoz deles, pero supoño que eles non terán ningún problema en pedirlle esa reunión. Pero, home, un alcalde que vexa que ten un conflito con uns veciños que teñen máis razón, e eu que non teño nada de fe, pero que un santo, pois o mínimo, como fai outras cousas cando lle interesa, é convocalos a unha reunión e explicarlo, non desde logo que o interlocutor con eles nun xesto de desprecio absoluto sexa desde logo un técnico desta casa. Así non se goberna. Con esa prepotencia non se goberna, deixando totalmente vendidos. A estes veciños e veciñas non se goberna. Non están pedindo nada do outro mundo. Están vendo como se lles privou desas propiedades, como, desde logo, se inutilizou parte delas e como agora, desde logo, están tendo moitos perxuicios. As afirmacións que vostede fan de precios tamén son mentira. Nin lle ofreceron o triple do inicio, como dixeron, ni moito menos. Quer dicir, están vostedes mentindo sistemáticamente. Eu digo unha cousa, e é o que me preocupa. Séntese a falar con eles e solucione o problema. Moitas gracias, señor Vilariño. Repito que eu nunca me neguei na miña vida a reunirme con ninguén. Nunca. Fora amigo ou non fora amigo. Nunca me neguei. Nunca. Ni non vou fazer agora. Por lo tanto... Bueno, eu creo que non, pero este o dixo. Ben, señor Vilariño, ante a ensalada de cousas que me pide aquí, de que dé explicación do divino e do humano, quédalle se ao mellor na Divina Comedia Dante ao mellor deixou un apartadiño para eu poder meterme por aí a tamén dar explicacións? Ou xa eso, xa non teño que chegar aí? Ben, que quero dicir que teño que dar de explicación do divino e do humano, e non vou dar de explicación do divino e do humano porque non é posible no tempo que teño. Mire, teño 2 minutos. De todo o que mencionou, como vostedes teñen unha cantinela que é o tema da deuda, voulle responder solo do tema da deuda, porque senón non me duran para nada os 3 minutos. Mire, nós pedimos un crédito hoxe de 1.020.433, 63.000 euros para Roa Arenal, 15.000 para Prado para poñerlle un acceso á iglesia digno, 40.000 para Bendoiro para o campo da festa máis para o teleclub, 25.000 para Vila Tuxe para ampliar o auditorio, 161.000 para Casa Don Álvaro, 71.000 para as pasarelas verdes, 50.000 para as instalacións eléctricas e 1 millón para o multiusos que se está facendo no Manuel Rivero co tema do DUSI. Ese é o que pedimos de préstamos, 1 millón, 20.000 euros. Ese é o que pedimos, é o que está agora, hoxe non, o que está en marcha agora. Ben, a deuda total do Concello de Lalín a día de hoxe é 10.379.759. Mire, no ano 22 tiñamos de deuda 8.932.000. Ben, dispúxose
Esa é a deuda que tiñamos de 820.592 e 1.131. En total, dos 8 millóns que tiñamos de deuda, dispuxemos de 2.552. O resto está sin gastar. Está pedido, figura como deuda, pero están os cartos ali no banco, non os gastamos. Punto primeiro. É que ese é o que se pode intentar engañar a xente nese tema. Entón, non se dispuxeron dos 8 millóns que tiñamos pedidos de créditos, non se dispuxo de 5.176.744. No ano 2023, pedimos agora 1.447.000. Ben, esa é a deuda que imos ter. Pero mire, que lle parece? Débenos o Estado máis de 5 millóns de euros xustificados a día de hoxe, que tiñamos que ter ingresado nas arcas municipales. Máis de 5 millóns de euros. Debemos 10, máis de 5 millóns de euros. E deses outros 5 que quedan, cantos dispuxemos? Prácticamente casi nin nada deses 5. Por lo tanto, mire unha cousa. Vostedes a min querenme decir que eu que a capacidade de xestión que ten o goberno do Partido Popular de Lalín, que é capaz de traer máis de 47 millóns de euros de outras administracións. Mire, só no ano deste ano, señor Vilariño, e por favor, reconózcame un mínimo de capacidade. Só no ano deste ano viñeron da Xunta 20 millóns de euros. Vostedes creen que eu que teño tanto problema para xestionar 5 millóns de euros de deuda que encima non están dispostos? Figuran na deuda. Mira, cando vostedes marcharon daqui non levaban deuda, verdad? Pero pediron un préstamo de un millón de euros para o DUSI, para a súa parte do DUSI, que non executaron e non o gastaron. Pero figuraba no Concello de Lalín unha deuda de 1 millón de euros. Ficticia, porque non era real. Sí, porque non habían disposto del. Dibíamos 1 millón de euros, pero non habían disposto del. Ben, non lle expliquei o resto porque me levaría 3 minutos cada cousa. Entón, que lle claro da deuda? Pero eu vou dar por escrito. Pero, Paco, sí, pero se eu che debo 10 millóns de euros e ti e Alba me debe, vamos a dar un paralelo, a min 5 millóns, a deuda real que teño eu cando o Estado me pague son a mitad. Pero encima, sabes unha cousa, cando nós xestionemos o que temos, xa veredes como a deuda, obviamente eu non sou un parvo, eu vou dar con pelos e señales a deuda, a deuda e os ingresos que nos deben a nós, os ingresos que nos teñen que ingresar a nós. E mire, home, se son capaz de quitar un ano solo da Xunta 20 millóns de euros, presupoñan un mínimo de inteligencia, un mínimo. Xa non digo moita, pero un 5% da que teño. Déime ese respiro, polo menos, ese respiro. Vamos a votar, nós votamos en contra. Sí, como a vos. Sí, porque a vos non vos quedou máis remedio. Que queredes votar en contra que rebaixa a autopista? Eu en contra, non, é que eu non vou reconocer, Paco, non vou reconocer que me pides aquí unha comparecencia de 20.000 postos, nin que fora o debate do Estado do Concello de Lalín o último día de legislatura, estamos de coña, home. Vale, mandato. Levo dito eu moitas veces. Votos emitidos 19, a favor 8, non 11, queda rexeitada. Rogos e preguntas. Non hai ninguna moción por urgencia, Non. non? Si, Ana, ten a palabra. Podederlle poñer despois por escrito ao secretario, pasadelle a copia. Pasadelle a copia por escrito. Veña, Ana, ten a palabra. Quero lle facer unhas preguntas ao señor Cuñarro. A primeira delas é cantos meses leva a casa desos veciños de Penacova sin luz pública. A segunda, cantos escritos lle puxeron no Concello. A terceira é se despois da reunión do señor alcalde en Lalín de Arriba se arranxaron ao día seguinte. Esa a última, se teñen que pagar algúns veciños da Sesta a canalización do alcantarillado por zona pública. E agora xa un último rogo para César Reboredo é que teña respeto para as familias dos concelleiros e deixe de nomealas nas redes sociais coas súas propiedades. Nada máis. Vale, Ana, algunha cousa máis? Non, nada máis. Veña, Mario, tes ti a palabra, Mario. Gracias. En referencia a queixas dos usuarios, Abelino, cal é a temperatura das piscinas? Ten constancia, son queixas dos usuarios. Non, xa, pero cal é a temperatura? Ti dille, perdóname, non, dille un leches, non. Eu digo eso, vamos a ver. Bueno, que non quero enredar máis. Cal é a temperatura da piscina, dille. Oiga, hai queixas de que a temperatura da piscina fai frío.
Pero non lle digas cal é a temperatura da piscina. Bueno, é porque está mal feita a pregunta, logo. Vale, pois mira, xa me contestou. Vale, Mario, vale. Ten constancia de que as persoas usuarias se queixan por atopala a baixa temperatura? Dixéronllo. Agora. Cal é a cifra de lista de agarda para os cursillos da piscina? Esas son as tres preguntas, Evelino. Más gracias. Moitas gracias. Hai alguna pregunta máis? Gracias a vos. Alba. Testi, Alba. Pasadaría por escrito ao secretario despois. Sí, logo, sí, paso por escrito, Venga. sin problema. Urbanismo. O proxecto da avenida Xosé Cuíña non tivo en conta as fincas que se sitúan ao carón do Lalín Arena e isto supuxo un malestar por parte dos e das propietarios das mesmas. Teñen pensado reunirse cos propietarios afectados? O acceso que se fixo ás fincas fora do proxecto fixo sobre terreo privado como se suspeita? Gracias, Alba. Luz. O equipo de goberno. Na Xunta de Goberno local recollen que se pagaron 2.655 euros para o xantar oficial da Feira do Cocido. Cantas persoas estaban convidadas a este xantar e cales eran? Cales foron os criterios de convite? O Concello conta con un dron pagado con diñeiro público. Son varias as publicacións do Concello nas que as imaxes foron tomadas cun dron. Canto pesa o dron do que dispón o Concello? Canto? Pesa. No caso de ser máis de 250 gramos, contan cos permisos para voar o dron en Lalín? Están empregando esta ferramenta para imaxes do Partido Popular e empregan asesores pagados con diñeiro público para tomar estas imaxes do Partido Popular? E en referencia á finca de Vilatuxe, que está ao lado do auditorio, foi xa mercada esta finca de Vilatuxe ou teñen previsto comprala? Por canto? E despois teño un rogo. Pero, Alba, perdón, Mariluz. Luz. Ti non biches o crédito que iba hoxe, non biches o que iba. E non biches o que iba para Vilatuxe. Que imos poñer unha cantidad a darlle outro. Non, pero pregunto. Non podo preguntalo? Si, que podes, pero os acabas de velo, hai agora un minuto. Está comprada a finca? A ver. Pregunto, está comprada a finca? Home, se pedimos o crédito agora non está comprada porque ímola comprar co crédito. Claro, é para que pedimos o crédito. Porque a xente pensa que xa comprastes. Pero, a ver, Mariluz, se o crédito que agora mesmo está, presentaronse varias empresas, está o crédito pedido, e pon o crédito nos cangallo, pon que hai 25.000 euros para Vilatuxe, 35.000 euros para Vilatuxe, que a parte da finca haberá algunha cousiña por ali e tal, estás cangallado perfectamente, hasta que dispoñamos dese préstamo, non podemos pagar a finca. Moi ben, pero tedes o acordo con todos os propietarios? É outra pregunta que tamén fago. Vale, veña. Tedes o pacto con todos os propietarios. E despois, fago un rogo. Rogamos que deixen de faltarlle o respeto aos membros da oposición, en concreto os do PSOE, e que deixen de meter a familiares alleos a política nas sesións plenarias. Ademais, que sexan máis rigurosos e serios nos plenos e deixen de rir nas intervencións do PSOE e do resto de partidos, porque as sesións plenarias son serias. Non, pero eu o que pido é rigor, non é, ao mellor pode parecer unha falta. Eu creo que aquí hai un debate político, eu teño que vos exigir a vos que vos documentedes, Concho, porque senón tamén é un insulto que me facedes a min, que eu traballo para vir preparar os plenos, Eu se viñen de Madrid, a traballei, e ti agarras e pides que unha cousa do PSOE... Crespo, cantas veces nós vos acusamos a calquera de vos de que non vides preparados, de que non vos preparades os plenos, de que non traedes os temas mirados ou que vos preparan as leccións? Cantas veces nós vos acusamos deso? Inda que o mellor o pensemos, pero non o dicimos. A nós eu creo que nos acusades de todo. Eu creo que... Pensa cando nós, o Grupo Socialista, dicimos que algún de vos non preparou o pleno. A sesión levanto eu. Algúnha pregunta máis? Queres ir? No. Vaite? No, se te queres ir, vaite. Non. Hasta que acabe Paco Vilarín. Sí, eu como... Eu vai pasarlle o resto por escrito, pero estas como non máis contestou, volvo a facer para que se vexe obrigado a contestalas. Si, contestas todas. Coas contestacións, si, o que contestades excusades facer. Volvo a facer as mesmas, xa que non máis quixo contestar. Reuniuse ou contactou o alcalde con algunha persoa ou responsables con responsables políticos ou cos propietarios afectados? E a segunda, con respecto á proposta de solución que transmitiron Sí, continúa, Paco. Que transmitiron a través da prensa un camiño paralelo a Avenida Xosé Cuíña. Estos camiños previstos no proxecto que están en execución realizáronse polo terreo previamente ocupado os propietarios ou fixéronse por riba das fincas dos veciños e veciñas.
Entón, así sí que máis tedes que contestar. Non, contestochas todas, non faltaría máis. O que vai pasar. Chegache un folio... O que tedes é que cando veñen as eleccións sempre hai máis tensión normal, e o que tedes é que cando veñen as eleccións hai máis tensión que é normal. E isto que queres? Que cho firme en cada folio? Chegache como é o que... Alcalde, que non enterado. Vale? É a miña firma, boteixe diante tú. Terminamos a sesión. Viz, como... Viz,